Sí, que aí, bueno, no, viñamos correndo, que a Sí. última que estaba na mesa era eu. Ah, sí? Sí, sí. Eh, comezamos. Ben, boa tarde. Imos dar inicio á sesión de tarde deste congreso que tamén é un acontecemento, eu tamén navegar, 50 anos do feminismo galego. E esta sesión leva por título A outra Penélope, a que arela outros soños, a que devece pola vida. Un título así poético para referírmonos a ese período do feminismo que vai de 1985 a 1995. Para centrar o tema, temos connosco a dúas mulleres de sobra coñecidas e que ademais, bueno, creo que non faría falta presentalas, pero por se acaso algo vou dicir delas, que son Natalia Paleo e Bea Suárez Briones. Vounas presentar brevemente agora e así xa intervides vos e logo xa damos lugar ao debate e o que faga falla. Natalia Paleo é doutora en Ciencia Política pola USC e máster interuniversitario en Xestión Pública pola UAP, UPF e ESADE e ela fixo unha tese de doutoramento que foi pioneira arredor das políticas municipais de xénero en España, o caso dos municipios galegos. Eu creo que foi unha tese que case todas as persoas que traballaron de algún xeito en políticas públicas e feminismo empregaron e polo tanto, por iso está aquí. Beatriz Suárez Briones é profesora de Teoría da Literatura e Literatura Comparada na Universidade de Vigo. Escribiu libros como Sexualidades. Bueno, Bea Suárez Briones é a persoa que introduciu, deixame dicir isto porque somos do ramo, é a persoa que introduciu os estudos queer na teoría literaria galega. E por iso nos congratulamos especialmente de que estea hoxe aquí. Algúns dos seus libros son Sexualidades, teorías literarias feministas, Las lesbianas non somos mujeres, en torno a Monique Witting, Feminismos lesbianos e queer e Feminismo. Así que, unha vez introducidas así rapidamente, é importante que falen elas, así que teñen a palabra. Falas ti primeiro, se queres, ou como prefirades. Non sei Ahora se imos, falastedes como antes. imos marchar xuntas, xa me da igual, xa non teño esa vale. presa que Sí, tiña non hai, antes. é verdade, non hai a cousa. Vale, que Pero, non puxen bueno, a... fala ti, como ela Bueno, non ten No, preparado. sí que teño. O que pasa que como me dixeron que empezaba ela... Perdón, son dame eu aquí igual. unha revirada. No. Sí? Sí, Entón, sin empezaste? problema. Vale. Bueno, pois moi boa tarde. En primeiro lugar, pois moitas grazas ao Consello da Cultura Galega por terme convidado a participar neste congreso. É para min unha honra formar parte do mesmo. Moitas grazas á Comisión de Igualdade por organizar este congreso. Penso que é moi necesario e, en particular, pois no meu caso, tamén darlle as grazas a María Xosé Agra, non, por terme sempre presente. O encargo que me fixeron foi moi específico en relación únicamente a dous aspectos, non? Debía centrarme no período comprendido entre 1985 e 1995 e debía centrarme tamén no ámbito local. Non é esta unha tarefa... Non se me escoita? Non é unha tarefa doada porque, bueno, precisamente sobre o nivel local e sobre este período específico de tempo, pois é un dos sobre os que se ten menos investigado, non? Sobre os que hai menos investigacións. Esta intervención de hoxe, polo tanto, tratase dun traballo en proceso de elaboración iniciado explícitamente para este congreso e que, bueno, sin dúbida precisa, non, de máis elaboración e reflexión posterior. Tal e como reflicte non o título da miña intervención, o meu obxectivo é realizar unha breve aproximación a tres cuestións clave. En primeiro lugar, realizar unha breve aproximación ao movimento feminista en dito período, poñendo o foco especialmente no ámbito municipal, cales son as principais tamén reivindicacións que ten o movimento neste período e cales son as que de alguna maneira plantexa ante as institucións locais. En segundo lugar, analizar un pouco tamén a representación das mulleres nos gobernos municipais neste período.
é dicir, en que medida as mulleres pois acadan presenza nas institucións representativas de ámbito local e, en terceiro lugar, poñerei tamén un foco, aínda que sexa brevemente, no desenvolvemento do denominado feminismo institucional no ámbito municipal e no comezo, no inicio do que serían as políticas municipais de igualdade. Vale, empezando pola primeira cuestión, ao inicio do período analizado tuvemos unha mesa anteriormente que realmente moitas das cuestións que vou a plantexar pois xa se dixeron, non? Ou algunhas delas. Temos un movimento feminista organizado que leva xa case unha década con unha actividade moi intensa. Xusto un ano antes, no 1984, celebranse en Vigo as segundas xornadas feministas galegas e aí, a través dos traballos que se xeran nesas xornadas e que gracias ao Consello da Cultura podemos acceder a ese material, faise un balance do camiño feito e tamén dos principais debates e problemáticas que se están abordando nese momento. De forma xeral, podemos decir que nos atopamos con un movimento feminista diverso, plural, conformado por numerosas agrupacións e colectivos feministas que actúan, e isto é importante dende o punto de vista desta intervención, a nivel local e de forma autónoma en moitos casos, non? Pero ao mesmo tempo tratando de colaborar e coordinarse entre sí para levar a cabo actuacións conxuntas. Esta vontade de unión e cooperación que se ve claramente, neses traballos do Congreso e en outras publicacións, a pesar das discrepancias que xa vimos un poquinho pola mañá, queda reflectida, por exemplo, na creación dunha coordenadora feminista galega, e decía que esta vontade de unión e de cooperación vista desde a distancia do tempo, dende o presente, e tamén tendo en conta unha perspectiva comparada co acontecido noutros territorios do Estado, penso que é un dos puntos fortes do noso feminismo durante eses anos. En ditas xornadas queda tamén moi patente o consenso entre as organizacións feministas participantes en relación á necesidade de que o movimento feminista tiña que ser necesariamente autónomo frente aos partidos, frente aos homes, pero tamén fronte ás institucións, e especialmente fronte ao Instituto da Muller que se acababa de crear recentemente. Debe exixírselle ao Estado, ás institucións do Estado, actuacións para rachar coa subordinación e as desigualdades das mulleres, pero sempre dende a autonomía. Neste momento, no 85, xa se disolveran dúas das organizacións feministas que operaran na década anterior, o Movemento Democrático da Muller e a Asociación Democrática das Mulleres Galegas. En cambio, perdura, continúa a Asociación Galega da Muller, que vai a continuar tendo un papel central durante todo o período e con presenza en moitos concellos. A través da documentación analizada, observase que existen agrupacións feministas locais que funcionan de forma autónoma en Vigo, en Compostela, en Coruña, Vilagarcía, Ourense, Ferrol, Pontevedra. Doutra banda, terá un papel relevante tamén nesta década as feministas independentes galegas, as FIGA, colectivo que, como se explicou, que xurdira dunha escisión na Asociación Galega da Muller e que inicialmente se crea en Vigo e en Lugo como grupos de autoconciencia, pero que posteriormente vai a ter tamén presenza en Pontevedra e en Compostela. Dende o 83, ambas organizacións impulsan dúas publicacións clave que van ter tamén continuidade durante toda a década, a revista Andaina dunha banda e doutra a Festa da Palabra Silenciada, e a efectos desta intervención, como decía, interésame salientar especialmente que ditas organizacións estaban conformadas por agrupacións locais e que van a funcionar de forma autónoma e en base á realidade e as dinámicas dos seus propios municipios, dos seus propios territorios. Se situamos o foco un pouco máis de preto nalgún destes concellos, sen ánimo de ser exhaustiva, nin moito menos, en torno ao 85 observamos que Vigo é un dos municipios no cal o movimento feminista era máis activo, existindo unha coordenadora feminista de ámbito local, non a coordinadora feminista de Vigo, un espazo que se xera precisamente para artellar esa acción conxunta e esa cooperación
entre as diversas organizacións feministas do municipio. Aí pois, participaban a Asociación Galega da Muller, as feministas independentes e tamén se podía participar na mesma a nivel independente e iso propiciou pois, que se integrasen mulleres pois, a nivel independente que pertencían, por exemplo, anteriormente á Asociación Democrática da Muller Galega, unha vez que esta se disolve. No 92, esta coordinadora feminista pasa a chamarse Coordinadora Feminista Donicela, tras unificarse co colectivo de mulleres feministas Donicela. No 85, tamén en Vigo, créase o Grupo de Estudos sobre a Condición da Muller Alecrín, unha organización feminista que, entre outras moitas actuacións, impulsou no 1986 a creación do primeiro Centro de Información dos Dereitos das Mulleres en Galicia. No inicio, este centro era financiado polas cotas das socias e unha subvención do Instituto da Muller e tras as eleccións municipais do 87, con María Xosé Porteiro ao frente da Concellería da Muller de Vigo, pasa a recibir tamén unha subvención municipal e, posteriormente, o centro será asumido polo Concello de Vigo. Doutra banda, Santiago de Compostela é outro dos concellos nos que o movemento feminista tamén vai estar moi activo durante todo o período. Aquí temos a Asociación Galega da Muller que vai a ter moita presenza e actividade. Ademais, a comezos dos 80, confórmase no ámbito universitario e vinculado á FIGA, conformas o colectivo feminista independente galego, que, aínda que se disolve no 83, é importante telo presente porque parte das mulleres que forman parte deste colectivo van ser as que impulsen, xunto ca FIGA, a revista da Festa da Palabra Silenciada, que, como decía, vai a ter continuidade durante todo o período. No 87, tamén en Compostela, xurde o colectivo anarquista Mulleres Libres de Santiago, que agrupa o feminismo anarquista libertario galego e que tamén vai a participar nas campañas unitarias que se levan a cabo na cidade. Neste concello xorde tamén neste período os grupos de mulleres de universidade. A mediados dos 80 había cando menos grupos de mulleres en 7 facultades da USC. Entre os seus obxectivos estaban os de tratar de dar resposta ao sexismo e as actitudes e expresións sexistas que se producían entre o profesorado e o alumnado da USC e tamén difundir o pensamento feminista. No 90, ao disminuir o número de militantes, deciden ter un único grupo que engloba toda a universidade. Outro colectivo que se consolida tamén en Compostela no 89 foi o de mulleres ensinantes do rosa ao violeta, que vai estar conformado por profesoras de EXB, ensinanza media, algunhas universidades que van a situar a súa labor na coeducación e as súas integrantes traballan en centros de localidades tan dispersos como a Coruña, Serra de Autes, Negreira, Santiago, e tamén van a participar das accións unitarias. Doutra banda, nos concellos da Coruña, Pontevedra, Vilagarcía, o feminismo tamén vai a ser moi activo e as feministas vanse organizar a través das asambleas de mulleres. No caso de Coruña, a asamblea créase no 82, despois das xornadas sobre o aborto, que se levaran a cabo ese ano, e van, entre outras moitas actuacións, presionar moito ao Concello da Coruña para que creasen na cidade algún centro de planificación e información en materia de dereitos, de sexualidade e de dereitos vinculados á saúde reproductiva das mulleres, que despois se crea no 83. Despois van a reivindicar, unha vez que se crea, que se lle dote realmente de recursos, se vais a cuestionar o enfoque e as funcións do propio centro e a reivindicar que se poidan realizar abortos seguros e gratuitos no marco do mesmo. No caso da Arousa, a Asamblea de Mulleres tamén estivo moi mobilizada estes anos, levando a cabo campañas propias, con moito eco, por exemplo, demandando garderías municipais gratuitas. Nesta asamblea participaban moitas mulleres separadas, con fillos, que eran como moi conscientes desta problemática. Tamén van a denunciar casos específicos de violencia, van a demandar ante as institucións públicas que se ofreza información sexual e anticonceptiva, e tamén van presentar ante o Concello de
de Vila García un proxecto para que se crease un centro de información ás mulleres. Ademais, nesta asamblea tamén participan mulleres traballadoras da conserva e isto vaise a reflectir, vaise a facer ver nas súas propias reivindicacións e no feito de que van a participar nas movilizacións obreiras laborais que se levan nesa zona. En Lugo tamén, a través da documentación, vese que existía unha asamblea feminista creada a finais dos 70 que agrupaba a mulleres de diferentes ideoloxías, algunhas herdeiras da Asociación Democrática das Mulleres Galegas e que, cara a finais dos 80, vai reducindo a súa actividade e parece que se disolve. Doutra banda, nos concellos de Ourense e Ferrol tiñan tamén moita actividade a Asociación Galega da Muller. As feministas de Ferrol foron moi críticas ca política local e, por exemplo, na documentación revisada vese que, por exemplo, no 88 asisten a un pleno municipal para denunciar que o Concello financiase unha asociación provida que cuestionaba claramente o dereito ao aborto das mulleres ao tempo que non tiña para nada en conta as agrupacións feministas. Tamén en Ferrol, a finais dos 80, crease a Asamblea de Mulleres da Comarca de Ferrol, da Mau de Mulleres, de traballadores deste que van a implicarse e a mobilizarse na loita contra o paro e o desmantelamento industrial de Ferrol e progresivamente tamén se van ir sumando as reivindicacións do movemento feminista. Durante a segunda década do 1980 nacen ademais outras agrupacións que non viñan tampouco da década anterior que tamén van xogar un papel relevante. Algúnas vencelladas aos partidos políticos, como foi o caso de Mulleres Nacionalistas Galegas, que se crea formalmente en Compostela no 86, vinculada inicialmente ao BNG e que máis tarde pasaría a ser unha organización independente. Esta organización identifícase como feminista, nacionalista e autónoma e vai a ter moita presencia nas 7 cidades galegas e nas zonas de influencia. No 88 tamén se crean en Vigo e en Compostela as asociacións de mulleres progresistas vinculadas ao PSOE, forman parte da Federación Estatal de Mulleres Progresistas e no 93 constitúen tamén a Federación Galega de Mulleres Progresistas. Estas asociacións comezan a ter presenza en moitos concellos galegos e comezan a abrir centros de asesoramento e información e atención ás mulleres e ademais tamén van a participar das convocatorias unitarias. A finais tamén dos 80, os sindicatos comezan a crear secretarías e comisións da muller, Este é o caso de Comisións Obreiras, CXT, o Sindicato Labrego, no 94 creas a CIGA e xa nace dende a súa fundación non ten recollida a creación dunha Secretaría de Muller e a idea de espallala a nivel comarcal e tamén os partidos políticos comezan a crear comisións da muller. Por exemplo, o BNG no 92 crea a Comisión da Muller coa idea de mudar as condutas internas da organización e ter máis presente as reivindicacións feministas. No 95 tamén se crea a Asamblea de Mulleres de Galiza Nova. Cales serían... Bueno, este é un repaso moi breve e por riba, porque seguro que hai máis organizacións que se me escapan. Cales serían as principais reivindicacións destas organizacións feministas? Bueno, ao revisar a documentación vese que a actividade foi inmensa e que as reivindicacións tamén son moitísimas, pero a modo de síntesis eu escollo como o agrupo en 6 reivindicacións principais. En primeiro lugar, o aborto. No 85 acabábase de modificar o Código Penal e despenalizar o aborto, pero só en 3 supostos, e hai un descontento moi grande no movemento feminista e durante todo o período vai haber moitas movilizacións nas que non me puido deter por cuestión de tempo. En segundo lugar, outro tema que adquire gran relevancia é todo o que ten que ver ca violencia contra as mulleres, as diferentes manifestacións da violencia e poñéndose especialmente o foco na violencia sexual e na inseguridade que vivimos as mulleres no espazo público. Desde esta perspectiva, o movemento feminista vai reivindicar a necesidade de información, de non atomizar o problema, de non individualizalo, de darlle esa dimensión pública, de denunciar e, por suposto, de requerir ás institucións públicas unha resposta.
En terceiro lugar, a sexualidade, é unha reivindicación que ven tamén da década anterior, pero que neste período se sigue avanzando, non, cunha crítica ao sistema heteronormativo, non, e adquire tamén relevancia o lesbianismo, non, e as problemáticas específicas que viven as mulleres lesbianas. En cuarto lugar, tamén están as desigualdades laborais, as discriminacións no traballo e o desemprego, que é un tema central, non, tamén para o movimento feminista, e vencellado a isto, comezase tamén a poñer o foco na situación das amas de casa e en todo o que ten que ver co traballo doméstico, o traballo dos cuidados, un traballo pois non é remunerado realizado por mulleres. En quinto lugar, tamén se aborda o tema do sexismo na escola e a necesidade de avanzar na ecoeducación, non, e de promover un cambio na xente moza, un cambio de valores, un cambio cultural. E, finalmente, durante este período, creo que tamén tivo moita relevancia o pacifismo e a loita pola paz, non? Durante os 80 levanse a cabo as campañas contra a entrada de España na OTAN e campañas antimilitaristas nas cales as organizacións feministas tamén van a participar moi activamente. Moitas destas reivindicacións plantéxanse cara ante as institucións de niveis superiores por unha cuestión de reparto competencial, pero aos ser os concellos tamén as administracións máis próximas tamén se lles plantexan demandas, non? Entre as demandas que eu atopo, non, que se plantexan neste período está pois a creación de centros que esteñan dotados de personal estable, non, nos que se informe de todo o que ten que ver coa sexualidade, non, e se atenda pois a saúde sexual e reproductiva das mulleres e nas cales tamén se poida realizar abortos. Formúlase, ademais, claramente neste período ante os concellos a necesidade de que actúen contra a violencia contra as mulleres, creando recursos específicos e creando casas de acollida ou centros semellantes. E, en terceiro lugar, tamén se demanda, non, que se creen centros municipais de información e asesoramento de carácter máis xeral sobre os dereitos das mulleres e nos cales tamén se poidan levar a cabo actuacións de análise e investigación sobre as desigualdades das mulleres e outro tipo de actividades que en moitos casos están levando a cabo as organizacións feministas ante a inacción tamén das institucións públicas. Para rematar este primeiro punto, quería salientar que neste período tamén se crean outro tipo de organizacións de mulleres que plantexan reivindicacións e problemáticas das mulleres polo feito de ser mulleres, pero que non se autodefinen feministas. É dicir, formarían parte do movemento de mulleres galego, pero non do movemento feminista. Aquí están as asociacións de viúvas, que xa tiñan moita presencia na década anterior, asociacións de ama de casa, que na provincia de Lugo adquiren moita presencia en concellos como Lugo, Vilalba, Ribadeo, Foz, Mondoñedo, Monforte, Burela, etc., e que consiguen ter máis de 2.000 afiliadas a finais da década 2000, asociacións de mulleres empresarias, as vogalías das mulleres das asociacións veciñais que comezan a formarse nos 90, especialmente en Vigo, e que son moi activas e despois que tamén se crean en Ferrol, Ourense e Coruña, e despois finalmente as asociacións rurais que empeza a promover a Xunta de Galicia a partir fundamentalmente do 91, unha vez que se crea o SEGAI e que se espallan por todos os concellos galegos e que están moi alineadas pois cas políticas do goberno autonómico. Ata aquí este breve repaso da primeira cuestión e agora vamos á segunda, que é a representación política das mulleres nestas institucións. Dende a ciencia política, unha distinción que ten resultado clave foi a realizada por primeira vez por Hannah Pickins entre representación descriptiva e substantiva. Mentre a representación descriptiva fai referencia ao feito de que as persoas representantes deben compartir un conxunto de características que a cidadanía que representan, o termo representación substantiva fai referencia ao feito de que as persoas representantes deben actuar non polos intereses da cidadanía que representan. Nos estudos feministas, no movimento feminista, o concepto de representación descriptiva tense utilizado moito para reivindicar a presenza das mulleres nos órganos de representación. Dunha banda, por unha cuestión de xustiza social e de legitimidade democrática, e doutra tamén se ten argumentado que as mulleres, pola situación de subordinación, que teñen intereses particulares e que se non están presentes nas institucións representativas,
pois as súas preocupacións, as súas demandas, pois non se convertirán, non entrarán en axenda e non se convertirán en políticas públicas. Neste senso, a finais dos 90, tras analizar as políticas escandinavas, plantexase que o número sí que importa e que cando as mulleres representan entre o 15 e o 40%, a minoría comeza a volverse non o suficientemente forte como para poder xerar alianzas e promover cambios nas organizacións. Ben, para analizar esta cuestión no ámbito local, eu vou a utilizar 3 indicadores, que son a presenza de mulleres en postos de alcaldía, a presenza de mulleres en postos de tenentes alcaldes, como tenentes alcaldesas, e a presenza de mulleres nas asambleas municipais. En canto ás alcaldesas, tal e como se pode ver no gráfico que tedes na pantalla, bueno, pois son moi minoritarias durante o período analizado. No 95, non, a última legislatura que se celebra neste período que analizo, non chegan sequera ao 5% non, do total de alcaldes e alcaldesas que hai en Galicia. Ademais, a comparar os datos entre Galicia e España, vemos como a partir da terceira legislatura esta porcentaxe é lixeiramente inferior en Galicia que en España. Doutra banda, cando nos fixamos no tamaño dos municipios, vemos que as mulleres que son escollidas como alcaldesas, a gran maioría sono en concellos de menos de 5.000 habitantes, é dicir, concellos pois con pouca capacidade ou con menos capacidade de actuación. Iso temos un 4%, non en concellos de máis de 20.000 habitantes. Si nos centramos no partido político polo cal se presentan, vemos ademais que a maioría pertencen a forzas conservadoras e centristas. Temos un 17% que se presentan, bueno, que son elexidas non polo PSOE e un 2% polo BNG durante todo este período. Si nos fixamos agora nas tenentes alcaldesas, observamos que se a porcentaxe un pouco maior sigue sendo pois tamén moi reducida. Ao final do período, no 95, representan un 9,3%. Ao ver tamén o tamaño do municipio, vemos que aquí ocorre ao revés. A medida que aumenta o tamaño do municipio, aumenta a porcentaxe de tenentes alcaldesas, pero, aínda así, nos concellos de máis de 50.000 habitantes, pois non supera o 12%. Segundo o partido político, vemos que a maioría pois son dun partido conservador, pois son as forzas que teñen máis representación non nos concellos. Vemos pois eso, que hai un 19% polo PSOE e un 3,5% polo BNG e o resto serían partidos conservadores. No obstante, se analizamos a porcentaxe de mulleres de tenentes alcaldesas en función do total de tenentes alcaldesas e alcaldes que teñen cada partido, e vemos que o BNG é o partido non que máis promove as mulleres a esa posición, seguido de cerca polo PSOE, frente a, neste caso, a Partido Popular, que aínda que as tenentes alcaldesas son maioritarias desa forza, proporcionalmente son menos nese partido. Aínda así, siguen sendo minoría en todos os partidos políticos. Vale, se nos fixamos xa nas concelleiras, vemos que no 95, vale, chegan ao porcentaxe do 11%. E, ao igual que acontece cas tenentes alcaldesas, a medida que aumenta o tamaño, pois aumenta a porcentaxe non de concelleiras. Nas eleccións do 95, nos concellos de máis de 50.000 habitantes, chegamos ao 22% sobre o total. En cambio, nos concellos de menos de 5.000 habitantes, nesa legislatura, as mulleres non representan nin o 10%. Vale, siguen sendo moi masculinizadas estas institucións. En canto ao partido político, pois o mesmo, maioritariamente de forzas conservadoras, Alianza Popular, Partido Popular, no obstante, na legislatura nas eleccións de 1995, vemos non que o BNG dá un salto grande non e as mulleres pasan a representar o 15%, as concelleiras do BNG pasan a representar o 15%, cal é o doble que na legislatura anterior. Si nos fixamos no partido... Bueno, isto é o que vos acabo de decir, perdonade.
Vale, para concluir, en base un pouquiño destes datos, constatamos, polo tanto, que neste período as institucións locais están aínda moi masculinizadas, non? Sendo case anecdótica a presenza das alcaldesas e que as asambleas municipais, pois as mulleres consiguen superar esa masa crítica da que se nos falaba do 15% a partir de 1990 e son os concellos de máis de 20.000 habitantes. Indo xa ao terceiro punto, feminismo institucional e políticas de igualdade, que vou a ter que correr. Dende a ciencia política tense acullado a nivel internacional o termo de feminismo institucional para referirnos a aqueles actores que desde dentro do Estado promoven a igualdade e tratan de rachar cas xerarquías de xénero. Cuestiónase a idea do Estado como un ente patriarcal e monolítico, non? E plantéxase que, que os actores positivos, os actores feministas que teñen potencial para operar nas diferentes áreas políticas. Non que sexa fácil, pero que é posible. A nivel español, no 83, como sabedes, crearase o Instituto da Muller, no 91 en Galicia o SEGAI, e si, non poido aprofundar, pero simplemente decir que estas institucións non van a ter unha relación de colaboración influída co movimento feminista, vale? No caso do SEGAI, pois, ni siquiera era un obxectivo, claramente, non? Canalizar as demandas feministas. Se nos centramos no nivel municipal, nunha investigación a partir dunhos datos que xerei no ano 2010, non, para a miña tese de doutoramento, pois identifico que hai 18 concellos, non, que señalan que comezaron a levar políticas de igualdade pois antes do 1995. Isto equivale aproximadamente a un 5,5% do total de concellos. Aquí teño os datos, pero tampouco me vou a parar, non me vou a poder parar, pero temos as 5 das 7 grandes cidades, algúns concellos, 2 concellos de máis de 20.000 habitantes e despois todos os concellos, os demais concellos, 11 concellos de menos de 20.000 habitantes. Tratei de xogar un pouquiño cos datos, non, en base ás hipótesis que plantexa as investigacións previas sobre que factores favorecen que entre na axenda política pois a igualdade de xénero, neste caso no caso dos concellos, e algunhas das cuestións que vemos, non hai alcaldesas en ningún destes concellos, é dicir, que as mulleres que foron escollidas alcaldesas non iniciaron as políticas de igualdade nos seus respectivos concellos, en ningún dos concellos hai unha masa crítica de concelleiras, na metade dos concellos sí que é verdade que hai unha porcentaxe de concelleiras nos plenos superior á media, pero na outra metade non, e hai 4 concellos que non teñen ningunha concelleira. En canto ao partido político, en 8 goberna un partido progresista ou de esquerda, pero noutros 10 pois non é así. E en canto ás organizacións feministas, en 6 destes concellos pois teñen agrupacións feministas. Ao recoller información máis polo miúdo destes concellos, só consigo ter evidencias de que realmente iniciaron as políticas de igualdade 9 concellos, que son estes que podedes ver aquí, non? 5 concellos crean unha Concellería da Muller, Vigo, de forma absolutamente pioneira, Ourense, Ferrol, Santiago e Padrón. 6 concellos crean un centro de información e recursos ás mulleres neste período, Ourense, Vigo, Santiago, Arzúa, Padrón e Vilanova. 4 crean unha casa de acollida ou semellante. O Concello de Vigo é, ademais, o primeiro en Galicia e un dos primeiros de España en crear un Consello de participación das mulleres e tamén é o primeiro en aprobar un plan de igualdade. En Ourense, según a documentación que revisei, tamén había plan, pero non fora aprobado no pleno. E xa para rematar, 2 minutos, tanto Vigo como Ourense, en base a estes datos, pois son os concellos que desenvolven as súas políticas neste período, que máis desenvolven as súas políticas neste período, especialmente Vigo, non? E ambos os 2 concellos eran concellos onde había importante activismo feminista e nos 2 tamén gobernaba, neste caso, un partido progresista. Se nos centramos moi brevemente en Vigo, compre destacar que un dos factores claves que non analizaba previamente o papel que xogaron 2 mulleres feministas, non, que formaron parte do goberno municipal durante este período, non, e as cales dende a ciencia política chamaríamos actores críticos, non, mulleres que son decisivas para que se desenvolvan, que pulan para que estas políticas de igualdade se leven a cabo. María Xosé Porteiro do PSOE, que vai ser quen impulse de forma pioneira a creación da Concellaría da Muller, un ano despois de que se
se aprobase a lei de bases de réxime local, e aí tamén a que vai impulsar a municipalización do CIN, e María Xosé Galdón, que impulsa a creación do Consello Municipal, Ana Galdón, que impulsa a creación do Consello Municipal da Muller e a elaboración tamén de forma participada cas organizacións feministas do primeiro plan de igualdade. No Consello Municipal, pois, participan as organizacións feministas, as secretarías de muller dos sindicatos, as vogalías, etc. Analizado isto desde unha perspectiva multinível e necesita máis reflexión, parece que o nivel local, a través do caso de Vigo, preséntase como unha iniciativa pioneira e unha experiencia real de feminismo institucional, porque se produce unha colaboración, unha cooperación entre o organismo de igualdade municipal e o movemento feminista. E isto non aconteceu nos niveis de goberno superior. E como normalmente non se analiza o ámbito municipal, parece que queda escondida esta realidade. Eu creo que esta experiencia foi pioneira e serviu de guía e de práctica para o resto dos concellos que viñeron posteriormente. Este sería o caso de Compostela, que tamén crea o Consello Municipal da Muller xa fora deste período, pero no ano 2000, e tamén aproba o seu primeiro plan de igualdade e tamén da man dunha concelleira feminista como foi Encarna Otero, polo cal este parece ser que sí que parece tamén ser un factor importante o rol que xogaron algunhas concelleiras da muller ou de igualdade que eran feministas. E xa para concluir, e sinto moito terme pasado, este breve repaso do acontecido durante esta década no ámbito local me leva a reafirmar unha convicción que xa tiña e que ten que ver con aquilo que nos decía Simone de Beauvoir, que para as mulleres as alianzas son unha cuestión de supervivencia, e eu creo que para as feministas aínda máis, dende a autonomía, dende a posición que ocupemos en cada momento, dende as nosas propias conviccións, pero xo xuntas e con alianzas poderemos avanzar e avanzamos no pasado cara a unha sociedade máis xusta e máis feminista. Quedo aquí. Muchas gracias. Comezo así, sin máis. Sí. Como te presentei antes, si queres, Beatriz. Vale, pois estaba esperando que dixeras algo introductorio. Vale, entón, bueno, pois o primeiro, dende logo, dicir que estamos de festa e agradecer ao Consello da Cultura Galega que celebre esta festa. Non cumplimos 50 anos, que medio siglo hai que celebralo ao grande, non? E a min se me pediu que fixese un percorrido persoal pola historia persoal e colectiva da Universidade, do feminismo e do movimento LGTBIQ+, na Universidade, e iso vou facer, non? E claro, para iso vamos facer unha viaxe no tempo e un exercicio de memoria individual e colectivo. Imos retroceder ao século pasado, que se di moi pronto, a un momento no que o feminismo e o activismo gay ou gay e lesbiano, que era como se dicía daquela, o que tamén nos puxo diante outra verdade que aprendemos sobre a marcha, que a orde das palabras importa, porque é un síntoma dun réxime histórico, e aprendemos moi pronto que nomear o mundo era xa unha forma de transformalo, pero no como se nomea estaba o quid da cuestión. Entonces, os activismos feminista e gay lesbiano estaban nas rúas, nos nosos corpos, nas nosas conversas e nos nosos desexos, pero, desde logo, non nas aulas universitarias. Daquela, o feminismo académico en España era aínda unha rareza heroica. Celia Amorós e Amelia Valcárcel daban a batalla desde a filosofía nas súas universidades e para moitas de nós foron mestras fundamentais. Líamolas con verdadeira voracidade, como quen atopa un mapa ou unha caixa de ferramentas para entender
por que o mundo estaba construído como estaba, como podía comenzar a ser deconstruído, mesmo se moitas de nós o que queríamos era destruílo, e xa. Recordo unha ocasión nunha semana de filosofía de Pontevedra, da Aula Castelao, e ao mellor algunha máis deste público selecto tamén o recorda, porque é como para recordar, non? Tal vez fose no 1995, cando Amelia Valcárcel, tras impartir unha conferencia plenaria, tivo que saír protexida pola policía. Tal era o furor fálico que tiña levantado o seu pensamento feminista entre certos filósofos trogloditas da sala que chegaron a ameazala físicamente. E isto pasou. E non sei se algunha máis estivo, pero así pasou. Quen se tería imaginado que un cuarto de século despois Amelia Valcárcel se convertiría nunha das voces máis notorias e casposas do feminismo TERF do Estado español? Pero iso estaba moi lonxe todavía. Eu traballaba daquela como titora na UNED de Pontevedra e lembro con moitísima emoción as conferencias que organizaba Pilar Allegue, traendo aquelas pensadoras que para nós eran case míticas. Ata ese momento as nosas lecturas feministas foran sobre todo vocacionais, apaixoadas, compartidas en grupos de mulleres onde circulaban libros, fotocopias, moitísimas fotocopias, películas, experiencias de vida e bibliografías apuntadas a man a toda presa nun papel calquera, nun bar calquera. Líamos compulsivamente literatura de mulleres porque o certo era que toda a nosa aprendizaxe literaria se fixera mayoritarísimamente sobre textos de escritores. Pero tamén líamos teoría feminista, a pouca que había, ou intentábamolo, porque case todo estaba en inglés ou francés. Así que o feminismo obrigounos tamén a aprender idiomas. Así de tantísimo buscábamos acceder a aquel pensamento que nos estaba a cambiar a cabeza e a vida. Éramos novas e tremendamente entusiastas, e o entusiasmo suplía moitas carencias. Nas bibliotecas universitarias apenas había libros de feminismo. Internet aínda non existía como espazo de acceso democrático ao coñecemento, algo que está a piques de acabarse tamén. E na universidade e no mundo falábase aínda casi exclusivamente en masculino. As que insistíamos en falar en feminino ou en usar linguaxe inclusiva éramos vistas como exaxeradas, radicais ou directamente enfermas mentais. Pero algo levaba un tempo movéndose. No Estado español levaba un tempo circulando a teoría do xénero, a idea do sistema sexo-xénero, a intuición revolucionaria de que aquilo que parecía natural era en realidade unha construcción cultural atravesada por relacións de poder. Entón, en 1992, eu cheguei á Universidade de Vigo e tiven unha sorte inmensa. Atoparme ali con María Jesús Fariña, con Belén Martín e Ana Bringas. Ás veces penso que todo comezou verdadeiramente naquel encontro, porque as institucións non cambian soas, cambian cando unhas poucas persoas se recoñecen mutuamente e deciden poñerse en movimento. Nos creamos o Feminario Teorías da Diferenza, o primeiro grupo de investigación feminista da Universidade de Vigo. Visto desde hoxe pode parecer algo pequeno, pero daquela era un acto de insurrección intelectual. Non só queríamos estudar feminismo, queríamos producir coñecemento feminista desde Galicia, crear redes, abrir espazos, introducir na universidade teorías e autoras que prácticamente non existían nos programas académicos. E vou eliminar o prácticamente e vou a decir que non existían nos programas académicos, salvo o mellor Simone de Beauvoir, non? A querida Simone. Organizamos cursos, seminarios, encontros científicos, trouxemos especialistas de referencia e empezamos a convertir a Vigo nun lugar onde o feminismo podía pensarse colectivamente. Lembro tamén outro momento decisivo. Falo dos primeiros 80. A primeira vez que lín a Monique Wittig.
aquel instante no que cheguei ao final do texto e apareceu a frase mítica: as lesbianas non son mulleres. Estaloume a cabeza, como a todo mundo desde que as pronunciara nunha conferencia no 1980. Hai lecturas que unha non esquece nunca porque dividen a vida en dúas partes, antes e despois. E así que a miña vida se divide tamén en A, M, W e un post-Monique Wittig, non? Comprender que a heterosexualidade non era unha práctica privada, senón unha institución política. Comprender que o binarismo home-muller era unha tecnoloxía de poder. Comprender que aquilo que nos ensinaran como natureza era, en realidade, historia, ideoloxía, dominación. E foi unha epifanía, e tamén unha liberación, porque a partir de aí, como un castelo de naipes que se desmorona e se quita unha das cartas de abaixo, o patriarcado amosou a súa febleza intelectual. O patriarcado, como dicían por entón as feministas italianas, é finito. E estaba efectivamente acabado porque nos coste décadas ou nos coste séculos, en realidade acabaremos con el. En 1900, retomando o fío histórico, no 1995 aconteceu algo que daquela parecía casi imposible. Xosé Manuel Buxián, profesor de Belas Artes na UVigo, organizou un curso de verán titulado Os estudos gays e lesbianos en España. Vedes aínda gays e lesbianos. A orde era esa. Dito hoxe, quizáis non impresione tanto, pero naquel momento foi unha auténtica conmoción intelectual e política. Non se trataba de falar de homosexualidade desde o discurso médico, xurídico ou psicolóxico, como acontecera tradicionalmente, senón de falar de estudos gays e lesbianos, é dicir, de coñecemento, teoría, representación, cultura, política, pensamento. Creo que daquela non éramos plenamente conscientes de estar asistindo a un momento fundacional. Entre as 20 persoas relatoras, só había dúas mulleres, Mercedes Bengoechea e eu mesma. E ali falei por primeira vez nun contexto académico español de teoría literaria lesbiana e de teoría feminista e queer. Lembro perfectamente a mestura de vertixe, entusiasmo e extrañeza que producía pronunciar aquelas palabras en voz alta dentro da universidade, dese templo do saber que é a universidade. Tamén o público era maioritariamente masculino, o público deste curso de verán, non? E sendo honestas, bastante homo, no sentido de homo hominis, homo centrado, aínda. Pero estábamos aprendendo moi asiña. Aprendíamos que os espazos gais e lesbianos non podían reproducir as xerarquías patriarcais que criticábamos fora, que o feminismo non era un engadido opcional, senón unha transformación radical da mirada, da relación e das formas de facer política. Anos despois, Xosé Manuel Buxián e máis eu crearíamos Legais, o colectivo de lesbianas e gais de Vigo. E se algo lembro con emoción daquela época é precisamente a converxencia entre o movimento feminista e o movimento lesbi-gai. Xa vedes, aquí xa cambiáramos a denominación. Cambiámonos mutuamente, compartimos lecturas, estrategias, complicidades, formas de resistencia e tamén formas de coidado. Aprendemos xuntas e xuntos que as nosas loitas non eran paralelas, eran profundamente a mesma loita. A finais dos 90, no 1997, fun convidada a Portland University en Oregón e ali vivín outro momento epifánico. As bibliotecas das universidades norteamericanas parecéronme a biblioteca de Babel. Ali estaban todos aqueles libros, e cando digo todos aqueles libros que levábamos anos buscando desesperadamente, as nosas mestras, Adrienne Rich, Audre Lorde, Teresa de Lauretis, Kate Rubin, Judith Butler, Monique Wittig, Yves Kosofsky-Sedgwick,
todas estaban ali agardándonos anteis. Foi epifánico, absolutamente, sí. E unha pasada. Eu viña dunha universidade onde prácticamente non había bibliografía feminista e moitísimo menos lesbiana e queer. E de súpeto atopábame nun lugar onde todo aquel pensamento existía, circulaba, discutíase, xeraba comunidade intelectual. Aquel semestre cambiou completamente a miña formación e permitiume escribir sexualidades, teorías literarias feministas, libros que anos despois recibiría o premio Isidra de Guzmán, o premio máis importante, porque tamén era o único, que había entón no Estado español para premiar a investigación feminista. Pero o máis importante aínda foi a sensación de comprender que estábamos formando parte dun movemento internacional de transformación do coñecemento, que non éramos unha anomalía, que había outras universidades, outras profesoras, outras investigadoras tentando agrandar as mesmas fendas. E chegou o século XXI, e con el chegaron tamén as institucións que tanto tempo levávamos soñando e polas que tanto tempo levávamos pelexando. No 2000 conseguimos crear a Cátedra Caixanova de Estudos Feministas da Universidade de Vigo, unha estrutura pioneira para o feminismo no sistema universitario español. Aquel espazo permitiunos financiar investigación, organizar actividades, consolidar redes, traer especialistas internacionais e, sobre todo, legitimar académicamente un campo de coñecemento que durante anos fora tratado como algo marxinal ou sospeitoso e a quen facíamos daquela feminismo supúxonos, ademais, bastantes atrancos nas nosas carreiras profesionais. Daquela xa non éramos unhas poucas feministas dispersas, éramos unha comunidade intelectual e política. Da cátedra xurdiría máis tarde o máster en estudos de xénero que codiriximos Purificación Mallobre e máis eu durante 8 anos. Hoxe pode parecer normal que existan estudos de xénero na universidade, pero de aquela foi unha auténtica revolución académica. Creamos cursos de especialización e programas de posgrao antes incluso de que existise un marco oficial consolidado para este tipo de estudos. E cando no 2007 co Plan Bolonia se aprobaron os programas oficiais de posgrao, a Universidade de Vigo estivo entre as 5 primeiras universidades do Estado que puxemos en marcha un máster oficial en estudos de xénero. E aquelas aulas enchéronse de estudantes. E eu, claro, son unha profesora de unha facultade de filoloxía. E o alumnado de filoloxía está motivado de outro modo. Pero de pronto estos estudantes, algún estudante tamén houbo, querían transformar o mundo desde o feminismo. E iso era probablemente o máis emocionante de todo. Porque ao final o importante non eran só os programas académicos, nin os proxectos, nin os congresos, nin os libros. O importante era ver como aquelas palabras que anos atrás parecían perigosas empezaban a circular con naturalidade. Performatividade, heterosexualidade obrigatoria, pensamento heterosexual, lesbofobia, teoría queer. E lembro perfectamente, hai 30 e tantos anos, todavía ao século pasado, entrar en clase cunha carpeta chea de fotocopias de Judith Butler e Monique Wittig que casi ninguén lera aínda, porque non estaban aínda traducidas, e repartilas como material docente en traducións caseiras feitas con máis maña que profesionalidade, teño que dicir. E lembro tamén a sensación contradictoria de placer e perigo, como o título dese famoso libro de historia do feminismo, porque ser feminista naquela universidade era complicado, pero falar de lesbianismo e teoría queer significaba situarse aínda máis nas marxes. Pero que euforia había tamén naqueles anos. Que sensación tan intensa de estar descubrindo un mundo, de comprender de pronto que as nosas vidas tiñan historia, teoría, xenealoxía, que non estábamos tolas nin soas, que outras mulleres antes que a nós pensaron aquilo que a nós aínda nos custaba nomear. O feminismo e o queer foron para moitas de nós
unha forma de coñecemento, pero tamén unha forma de supervivencia e de intoxicación case lisérxica. E chegou 2009, e con el outro momento que daquela parecía improbable. Conseguín como investigadora principal o primeiro proxecto financiado na historia da Universidade Española dedicado especificamente aos feminismos lesbianos e queer. A min gústame pensar no significado simbólico dese momento, porque implicaba pasar da marxinalidade á institucionalización de un campo de investigación, da clandestinidade intelectual á legitimidade académica. Se queredes, tamén sei que pensaredes que institucionalización ou legitimidade académica son palabras moi pouco queer, non? Ou casi podría decirse que antiqueer. Pero, en fin, de pronto, aquilo que durante tantos anos parecera excéntrico, perigoso ou irrelevante, convertíase nun proxecto de coñecemento recoñecido oficialmente na Universidade Española. E penso moitas veces na viaxe completa, no camiño que vai desde aquelas primeiras fotocopias quase clandestinas ata os programas de doutoramento, desde os grupos de lectura feminista ata os proxectos competitivos de investigación, desde a invisibilidade ata a creación de estructuras académicas estables. Nada diso foi fácil, nada diso estaba garantido, e nada diso foi obra dunha soa persoa. Foi unha historia colectiva, unha historia feita de alianzas, afectos, discusións, desacordos, entusiasmo, traballo e teimosía. A historia dunha xeración de feministas e activistas LGTBIQ+, que decidiu que a universidade tiña que cambiar. E tal vez o máis emocionante é pensar que, malia todo, seguimos aquí. Seguimos ensinando, seguimos aprendendo, seguimos discutindo, seguimos intentando abrir espazos para vidas, corpos, identidades e saberes que durante séculos foron expulsados do coñecemento lexítimo. E tampouco nada disto tería sido posible sen o meu alumnado de onte e de hoxe, que segue facéndome sentir que todo, absolutamente todo, valeu a pena en esta viaxe. Pero, ademais, fixádevos, este ano, e que casualidade, con meses de diferencia, temos dúas reitoras en dúas das tres universidades de Vigo. É dicir, de Galicia, Vigo centrada, perdón, de Galicia. Entón, este foi o noso percorrido, o percorrido que fixemos xuntas. E é impresionante. Claro, tamén a mí me gusta hablar só do positivo, non? Porque do sufrimento e isto sabemos tamén del, porque o vivimos, pero deso pasamos páxina rápido, porque hai que pasar páxina rápido. Pero, en fin, tamén quero recordar que, mesmo agora, na universidade siguen pasando cousas e nos que nos recordan que o patriarcado sigue vivito e coleando, non? Na Universidade de Vigo hai agora mesmo 2 procesos por acoso sexual abertos e, francamente, a Universidade de Vigo ten reaccionado tarde, mal e arrastrándose, non? Entón, e sabemos que en calquera momento, o sea, sabemos, porque no feminismo soubemos sempre, que todas as conquistas son reversibles. Entón, cumplimos 50 anos e eu, por min, voto por outros 50.000 de feminismo. Moitas gracias. Ben, moitas grazas. Foron dúas intervencións moi distintas, pero creo que moi complementarias, porque a palabra que quedou aí zumegando das dúas foi a palabra alianzas, que me parece moi fermoso, tanto para facer política como para facer coñecemento. Así que agora é a vosa quenda, se alguén ten algunha cuestión que facerlles ás nosas dúas ponentes, pois é o momento. Sí, María Xosé.
Bueno, moitas grazas as dúas por estas intervencións e, bueno, podríamos estar toda a tarde aquí con cada unha delas, non? A mí hai unha cousa, Natalia, que creo que xa o temos comentado unha vez e que a mí sempre me dou que pensar a partir de un traballo que leí sobre a participación das mulleres nos concellos, que se refería a España, non? Pero un dato que creo que ti non dabas e que creo que sei que o tes pensado, pero que a mí me parece relevante, é que as que participan nos concellos, as mulleres, non renovan. Que están 4 anos. E, sobre todo, nos concellos pequenos. Entón, eu creo que é un dato para mí fundamental, non? Que ten que facer pensar como é moi fácil decir, sobre todo nós, profesoras universitarias, podemos predicar lo divino, lo humano, o problema é como se cambia en esas circunstancias, non? Eu creo que aí o feminismo galego, con esas asociacións, con esos intentos, máis que os partidos, porque os partidos, se había mulleres feministas, podían presionar un pouco, non? Pero aquelas que viñan apoiadas e que participaban como concelleiras, non digo tenente alcalde, nin a simple concelleira, non renovaba os 4 anos. Non sei como vesti isto e, bueno, quizá haxe que darle máis voltas porque penso que sigue pasando, non? Non é tanto nos parlamentos, no Parlamento Europeo, porque xa teñen outro, ou no Parlamento Español, claro, son outros estándares de presenza, de participación, de apoio, etc. Bueno, aquí Marta tamén algo podrá decir, pero a mí me parece que esa política tan cercana que é a do Concello, que aquí temos a Encarna, como ese dato está constatado e como se pode corregir eso, ou polo menos facelo explícito para que teñamos en conta pois a hora de ver como se confeccionan as listas, como se traballa, pensemos nas vilas, no mundo rural, para que entren as concelleiras. Eu creo que eso temos que aprender da historia, digamos, de cales son os problemas que se foron detectando e poder avanzar con cambios, con medidas distintas, non? Sí. Bueno, moitas contesto? Sí, claro. Moitas grazas pola pregunta. O dato concreto non o analicei para este traballo, pero sí que o podería analizar, non? Porque teño os datos cos nomes e poido ver a continuidade. En todo caso, o que sí traía e que xa o saquei porque era moi larga a presentación e que sí que durante todo o período, porque hai estudios non que plantexan de forma reiterada que o nivel local é máis accesible que outros niveles de goberno precisamente por esa proximidade. No caso galego, comparando os datos de representación, o nivel local é onde hai menor proporción nas asambleas e bueno, nas alcaldías, porque hai máis concellos, pero ben bichedes que era moi tal. Por lo tanto, non é máis accesible. Despois, a outra cuestión que tú plantexas é a continuidade no tempo. Como che digo, non abordei os datos, pero sí que acabamos de facer un estudio precisamente sobre liderazgo das concelleiras, das mulleres no ámbito local e, bueno, sálenos de todo, pero basicamente o queime que teñen e unha das reflexións que salía de forma máis recurrente é unha vez e non máis, ou 2 veces e non máis, porque era un traballo incansable pola dedicación e o presencialismo que ten, absolutamente incompatible ou moi difícil de compatibilizar co rol dos cuidados, que siguen non entendéndose que existen e que hai que exercelos, e que, por lo tanto, non se poden aparcar a un lado, e despois salían cuestións de sexismo que sigue presente a pesar de que somos máis, que sigue presente nas institucións, salía falta de autoridade, decir, unha cousa é ter o poder e outra cousa é a autoridade, e non imposibilidade de
pois facer cumplir as súas directrices tanto no ámbito dos funcionarios e funcionarias como, bueno, a ir dirixirse á cidadanía, verdade, e que se vai con un concelleiro directamente non lle falen, ou incluso se vai con un técnico, porque vais a falar co técnico e non se vai a falar ca concelleira. Entonces salen moitas cuestións que están aí, que están pouco investigadas, que dificultan moito o exercicio da política e máis no local, precisamente, por esa proximidade á cidadanía, non? E outra cuestión que salía e que está pouco analizada, pero que xa nos dimos conta que temos que analizar é o exercicio da violencia, non? A violencia política, agora cada vez máis exercida nas redes, e como se vive tamén no ámbito local e como elas, non? Esa tamén era unha das cuestións polas cales tampouco se plantexaban continuar neste clima de polarización, como lles estaba afectando a ela e as súas familias esa violencia, como se exercía esa violencia. Polo tanto, bueno, efectivamente, non son máis accesibles as institucións locais e é moi complicado exercer os cargos aí, e especialmente sendo mulleres e aínda de hoxe, a pesar de todos os avances. Sí, eu ia na liña do que comentou ela, porque eu son unha desas que non repetín, foron os meus primeiros 4 e últimos anos e foi por vontade propia, como eu son das que sempre fun de lavar os trapos e puñelos ao sol porque clarean moitísimo máis, evidentemente o que acabas de comentar ti, creo que todas o temos interiorizado, son as dinámicas patriarcais, fundamentalmente dos machos da política, pero tamén de algunhas mulleres que tamén colaboran, non? No meu caso concreto, vivino en carnes propias e tamén en carnes alleas de outras compañeras que se dedicaron. Eu fui concelleira con 20 e poucos aniños e é o que acabas de comentar ti precisamente, non? Xa non é solo ter que gañarte o teu espazo, porque é moi fácil. Eu fun, é certo que no 2003, entón xa había unha dinámica electoral e había un avance social moito maior que nos 95, non? Pero por decir unha maneira, o exercizo práctico desa lei electoral era máis superficial que outra cousa, é dicir, había que meter, e aquí en Carna sabe moito, porque coincidimos moitísimas veces en eses debates, había que meter mulleres nas candidaturas, había que meter mulleres arriba das candidaturas, pero logo, na práctica diaria, cuidado, ti non sabes, ti eres demasiado nova, ti eres demasiado inexperta, ti eres demasiado. Entón, e logo, como decías ti, nun concello no meu era de menos de 5.000 habitantes, era full time. Eu non tiña, xa non é que non tivera dedicación exclusiva, eu non cobraba por estar no concello. Eu traballaba e tiña que ir ao concello, pero era full time. O sea, a xente viña chega máis a casa, prácticamente, porque sabía onde vivías, e decíache, mira, que a leira non sei canto, e que se me meten as silvas e non sei que. Entón, digamos que eu era a peoa, literalmente, do concello, pero a máis maltratada do concello. E iso que eu era de armas tomar xa con 20 e pico anos. Se chega a ser agora, bueno, cagaríase pola pata baixo. Pero me refiro, todas esas dinámicas patriarcais ao final o que fan é iso, non? Que realmente moi poucas masoquistas continúan con esa deriva. E xa a eso, se lle metemos o tema dos cuidados, efectivamente, eu daquela non tiña responsabilidades familiares, a miña parella estaba dentro do, vamos a decir así tamén, da organización política, entón non había moito máis problema. Se chega a ser con uns anos despois, sería inabrangable, non? Entón, sí que é certo que en estos 50 anos ten mudado moitísimo, moitísimo. Pero, si moitísimo digo, eu creo que máis polo que temos furado nós, que polo que teñen cambiado eles e algunhas elas, non me refiro. Entón, sí que creo que estamos de noraboa no sentido de que, e ademais, se falamos xa, vamos, xa non digo da temática LGTB+, dinámicas por todo iso, aínda que efectivamente hai moita transfobia e homofobia, moito, sobre todo, moita ignorancia, é ben certo que todo iso foi grazas a que furamos as persoas que militamos en cada un dos colectivos, non? Do feminismo en xeral e en particular. E xa digo, se non hai máis mulleres na política é directamente porque non nos deixan, literalmente, e as que queremos nos damos por vencidas, non? E creo que eso tamén forma parte, cando digo en política, digo en calquer eido, non? En calquer organismo, dentro do que son as universidades, está claro que somos moitas, pero a verdade é que chega un momento vital en que tens que priorizar a túa vida sobre determinadas loitas. Entón, creo que eso é importante tamén que se reflexe nos estudos, non? Que seamos realmente sinceras. Seguimos militando en moitas organizacións, pero hai moito que rascar, non? Como decía antes. Vale, Marta e Encarna, acabamos. Bueno,
Eu, en primeiro lugar, quería darlle os parabéns ás dúas por as súas intervencións tan increíbles, tan estimulantes. Bueno, efectivamente, creo que todas as que estamos aquí estamos de noraboa, non? Sentíndonos parte desa historia e deses pulos que veñen de atrás, polos que ninguna das que estamos aquí neste outro momento, vindo de historias tan interesantes e de tanta loita, como comentaba Beatriz na universidade, e todas as historias con nome propio asociativo, con nome propio feminista en numerosas vilas e concellos de Galicia, pois nos permiten ter unha foto actualizada e comprendernos mellor, non? En ese sentido, creo que é fundamental e interesante o que estamos escoitándose aquí. Eu un pouco tamén en relación ao que estaba comentándose sobre o poder local, sobre a representación das mulleres, sobre a ausencia de poder, concordo, e polo tanto non vou repetir moitas das cousas que aquí dixeron as compañeiras e que con Natalia efectivamente fixemos esa investigación que tamén leva o subtítulo Dillo ti, que a mí non me fai caso, que é unha metáfora donde os grupos de discusión continuamente moitas mulleres e mullerazas con experiencia e con sabiduría e coñecemento frustrábanse ou frustranse cada vez que no seu exercicio do poder político local se sentían ninguneadas tanto por o persoal técnico ou como por compañeiros de goberno, de partido ou de oposición. Entón, eso é moi importante. Pero eu quería tamén aí abrir, porque estamos falando, comentaba María Xosé, non ese dato de retirada voluntaria ou retirada cansada da política local antes que os homes, pero non esquezamos que hai retirada voluntaria ou cansada e moitas veces hai mobilidade e retirada ou presencia cando hai pouco poder político local. Quero dicir que as mulleres somos como pequenas pezas que tamén estamos cando non hai nada que rascar entre comillas en termos de poder político para sacar, para poñer, para estar nos momentos que non se vai recoller nada e que alguén ten que figurar. Entón, creo que non só temos que pensar nesa parte nosa consciente de canseira, sino desa estrategia patriarcal invisible ou latente que tamén fai que nos coloquen nos lugares, moitas veces, as sabendas que son lugares de momento de menos poder ou de perder o poder, vale? E iso tamén me acordo coa nosa compañeira da Rede Armela, Isabel Diz, os perfiles políticos que estudábamos dos cargos na Administración Pública Galega nos salía a mobilidade das mulleres en esos cargos de decisión política, entraban, saían con perfiles xóvenes, con menos casadas en menor medida que os homes, ou sin familia, é dicir, pezas fáciles de mover, sacar e poñer. Entón, era un pouco por completar esta cuestión, esta operativa, estos dispositivos patriarcais que nos fan cansarnos e retirarnos e que tamén nos obligan a quedarnos ás veces ou a manternos en posicións con poderes moito máis valeiros. Moitos parabéns ás dúas por as vosas conversas e por o voso coñecemento. Sí. Bueno, aparte de darvos os parabéns e de dar os parabéns por estes 50 anos, porque nos ven moi ben mirarnos no espello. Eu estuve en 12 anos na política local e ao final marchei, tomei eu a decisión. Claro, pasei de unha época de oposición a unha situación de non gobernar, pero ser importante na decisión, a gobernar, non? E eu son das que, e logo despois volvín a estar no goberno da Xunta de Galiza. Eu coido que, e isto me costou convencer o movimento feminista, que o do vai ao boe postas a servicio da muller son maravillosos, porque nós pagamos impostos e o diñeiro público ten que estar ao noso servicio. E isto quero dicilo aquí, e quero ademais dicilo con esperanza, porque ten que haber mulleres en todos os lados, e que temos que ter capacidade de decidir. E iso é moi importante, porque as políticas locais son aquelas que nos quedan máis próximas. E eu, co paso do tempo, ora que xa pasou moito tempo, o que me sentí maltratada na política municipal, agora recoñezo que a cidade me recoñece. E isto tamén quero dicilo, porque é importante, é moi importante. Ao final, ainda agora me paran para dicirme que, porque usted alguén conocerá no Concello. Por tanto, están atribuindo un poder que non teño, que
non me calo de decir que non teño, evidentemente, non? Pero iso tamén é verdade, entonces hai que sabelo. Entonces, para todas as rapazas de menor edad, evidentemente as mulleres temos unha vida, nada máis que unha, e non a vamos volver a repetir. Pero é verdad que estar nas instancias políticas é moi importante e é moi importante gobernar. Pero tamén é verdade que temos que ter as mulleres con nós, é dicir, o movimento feminista. E iso foi clave. Eu, os 4 anos que levei a Concellaría da Muller, foi fundamental o Consello Municipal de Mulleres. Sin el, non faría nada. E, por tanto, é clave que nós estamos aí non por nós, sino porque podemos facer cousas que van a mellorar a vida das mulleres. E se melloran a vida das mulleres, melloran a vida do mundo. E iso é fundamental. Entón, eu tamén quero ser así, e o resto, como a ti, sabes, chorar xa está almofada para iso. E se a inundas, colles outra e punto, non? É verdade. E logo hai unha cousa tamén que é verdade, que lles fastidia moitísimo, e o dixen a mediodía, a xente que nos quere mal, é dicir, o machismo patriarcal, que fagamos as cousas ben e estemos aí. Por tanto, eu creo que todo isto é importante. É verdade que a política municipal ten unha cousa, é moi próxima e todas as horas do día son poucas. E, ademais, a xente te quere ver, queres que lle escoites, é lógico. Eres a súa representante. Entonces, eso é o que ten, digamos, de disposición permanente, que só a reduces cando te vas a 1000 kilómetros e sin móvil, porque senón é imposible. Pero eu, de verdad, que estou feliz de ser 12 anos concelleira de Santiago, digo sinceramente. E a pesar do bloque, Bueno, pois con este final expeditivo, estilo Encarna, dou fe que a cidade te quere, Encarna. Algunhas soñamos ser políticas porque te coñecemos aí. Pois debemos dar por finalizada esta mesa, quedan uns minutos para a seguinte, ás 6 da tarde, así que pois un descansiño e continuamos. Moitas gracias. Marchamos. Bueno, estuvo súper interesante la parte de los datos, la parte de los gráficos, literalmente gráficos, ver eso así, claro, claro. Eu non sabía que non estaba feito, bueno, así non vai, claro. Pois iso. Ah, te arrastre, non? Sí, saco aquí, perdale. Moi ben, Sí, ao final sí. Acordei onde e puxen a falar que tal. Sí, que xa estás? Sí. Vale. Eu é que tamén quería abrirlo porque foi así, primeiro non iba a traer nada e onte deu unha routada. Claro, entón empecé a meter cousas así. Vale, sí, furula. Vale, perfecto. Ti xa estás tamén, non? Sí, vou ver un momento se abre o meu, o teu... Claro, foi o mesmo. Este é o teu, non? Non, o meu é... Este debe ser pantalóns, debe ser o Vale, teu. este joder, como estou usted. Non sei quen vai, a ver se abre.
Bueno, xa. Hola, hola. 1, 2, 3. Empezamos xa ou esperamos un pouquiño? Empezamos? Espera un segundiño. Vale. Mira, me axudares a está aí. No, con poñer desde presentación con diapositivas arriba. Sí. Agora. Só hai unha. A mí vai dar así sempre. Vai dando. Está dando a seguinte, por si ti queres, o sea, tes o rollo da diapositiva. Vale. É o programa que vai así. Vale. Vamos a empezar un poquinho antes para, non? Sí, para ter un pouco máis de marxe. Bueno, boa tarde. Última sesión de hoxe. A verdade de darvos os parabéns por resistir un venres a última hora con esta calor, non? Realmente significa estar interesados e estar pola causa. Imos ter agora unha sesión tan interesante como a anterior, polo menos. En principio vai falar, bueno, a sesión que temos agora ten unhas extremas temporais, non? Vistes que cada intervención está pautada por un fragmento, decir, unha frase extraída de Begoña Camaño. Neste caso toca dona de seu sen medos nin alertas. Unha frase ben empoderante, non? E a extrema cronolóxica que marca, que vamos a chegarnos, a que abrangue de 1995 a 2004. Imos progresando pouco a pouco ata chegar ata a actualidade. Pero este pasado recente ímolo revisitar desde un punto de vista aplicado, non? Desde a posición no mundo do traballo, desde o sindicalismo e tamén desde o discurso político, non? E análise democrático. Eu estou moi contenta de estar aquí con estas dúas mulleres, con Esther Mariño e con Marta Lois. Marta Lois, a última vez que te vin foi na televisión, chea de ilusión e esperanza. Bueno, espero que siga vendo, pero realmente creo que foi a última vez que tiven ilusión e esperanza. Tendo en conta o rumbo que leva a política nacional e internacional, non? Pero, bueno, vou facer un percorrido así breve do perfil de Marta. Marta é unha politóloga, profesora universitaria e política galega especializada en teoría política feminista, en democracia e políticas de igualdade. É doutora en Ciencia Política pola Universidade de Santiago, onde desenvolve a súa carreira académica como profesora do Departamento de Ciencia Política e Socioloxía. Na actualidade tamén é decana da Facultade de Ciencias Políticas e Sociedades da USC. O seu traballo de investigación céntrase en análisis do poder desde a perspectiva de xénero, a representación política das mulleres, a democracia paritaria e as políticas públicas de igualdade. Pertence á rede Armela, non? De investigación en igualdade, dereitos e Estado social, unha rede importante, non? A que lle tes especial cariño, non? Desde a que participa en proxectos centrados na transformación do Estado social e nas políticas de xénero. Ao longo da súa traxectoria participou en numerosos proxectos de investigación competitivos e de carácter aplicado e as súas publicacións sitúanse no ámbito das políticas públicas de igualdade e de teoría política feminista. Entre as obras máis relevantes ou máis destacadas figura Ciencia Política con Perspectiva de Xénero, non? De 2014 en ACAL, que é considerada
unha obra colectiva, é dicir, ela é unha das súas editoras, non? Son dúas editoras. Esta foi unha obra de referencia que propón unha revisión crítica de disciplina incorporando o xénero como categoría central de análise e que foi esta obra que abriu un camiño galardoada co Premio María Ángeles Durán de Investigación Científica. Tamén coordinou volumes colectivos de relevancia como Xénero e Política en 2022, en Tirant lo Blanc, centrado na análisis das relacións entre xénero, institucións e poder político. Ademais da súa produción académica, desenvolveu unha ampla actividade de transferencia do coñecemento no ámbito das políticas públicas de igualdade e do feminismo, participando en espazos como a Unidade Muller e Ciencia, o Parlamento de Galicia, universidades e diferentes foros institucionais e sociais, nos que contribuiu á aplicación práctica do coñecemento científico sobre a igualdade. No ámbito político, participou na plataforma municipal Compostela Aberta, 8 anos, ni máis ni menos, que foi concelleira, coa que foi concelleira no Concello de Santiago de Compostela entre 2015 e 2019, no goberno. Asumiches áreas como igualdade, non? Tamén desenvolvemento económico e turismo, para asegurarme, exercendo posteriormente como voceira municipal, o sea que unha implicación potente. Máis adiante integrouse no proxecto político Sumar, impulsado por Yolanda Díez, chegando a ser deputada no Congreso pola Coruña, polo Círculo da Coruña, e portavoz do grupo parlamentario Sumar, aí onde era esa voz de esperanza de boa parte da esquerda. En 2024 foi candidata de Sumar Galicia á presidencia da Xunta, como todas vos sabedes. Na actualidade, tras a súa etapa institucional, regresou plenamente á actividade académica e ao seu perfil, como sabedes, xunta investigación, docencia, xestión universitaria e análise crítica da democracia desde unha perspectiva feminista. Hai unha frase antes de deixarte o micrófono que me parece como moi contundente, que está extraído do libro Ciencia Política con Perspectiva de Xénero, que dice: non hai ciencia política neutral. Toda teoría da democracia que ignore o xénero está a describir un poder incompleto e desigual. Con todas vos, Marta Lois. Bueno, moitísimas grazas, Resina, por esta longa e excesiva loa, digo loa a miña trayectoria. Non había adxetivos. Pero, bueno, un placer estar aquí. Quería comenzar eso dando as grazas a Resina, pero, por suposto, agradecer moi sinceramente o Consello da Cultura Galega, a todas as mullerazas que estiveron nesa coordinación, organización deste evento dos 50 anos do feminismo galego, a María Xosé, a Carmadá, que non está aquí, e a todas as que hoxe estades aquí tamén acompañando esta reflexión colectiva, este poñer cada unha de nós un aporte dende unha perspectiva de trayectoria de coñecemento e experiencial, como vimos antes. É un momento moi especial, moi significativo para o feminismo galego. Estar hoxe aquí tamén celebrando medio século. E quería iniciar esta intervención cos versos de Begoña Camaño, que tamén figuran na presentación do que é este programa, porque de algún xeito reflicte, ten ese sentido profundo do que significan as políticas feministas e tamén reflicten as expectativas, as frustracións, os horizontes que nos acompañaron durante todas estas décadas. O verso, quero lembralo aquí, o tendes aí na transparencia, soñar tamén é un xeito de andar camiños, miña señora, sobre todo para aquelas as que a aventura de navegar nos está vedada. Eu creo que esta frase conecta moi ben co momento que vivimos hoxe, o feminismo galego organizado, que cumpre, como decía, 50 anos, ese fito extraordinario na nosa historia colectiva. 50 anos de movilización, xa escoitamos a Natalia e a todas as compañeiras atrás, 50 anos de
de creación de redes, de resistencia e tamén de construción institucional. Moitas propostas, moitas accións, moitos plans, algúns cumplidos, outros frustrados, pero todos de traballo de moitas mulleres feministas en diferentes campos que permitiron, eu quero facer unha lectura tamén optimista en termos amplos, que permitiron avanzar de maneira moi significativa nos dereitos das mulleres e na presenza da igualdade dentro das institucións públicas. Ben, como pudestes ver así nas miñas costas o título da miña presentación, pois realmente como se non fixera ben os deberes, porque certamente me vou a exceder un pouquiño o que é o período, porque cando no seu momento falei con Carmadán, yo gustaríame que me fixeras unha fotografía, unha evolución das políticas públicas, e a partir de aí dixen, bueno, pois creo que paga a pena non pararnos solo nesa primeira década e tamén amosar un pouco toda a evolución, aínda que me centre de maneira máis específica nesa década. Pero precisamente chegando a este aniversario, neste momento de madurez política, histórica, tamén é un bo momento para facer balance crítico, como estamos facendo, non só para preguntarnos en que se avanzou, senón tamén para preguntarnos que tipo de igualdade se construiu en Galicia en termos institucionais, con que límites, con que capacidade transformativa ou non, con que contradiccións nos atopamos ao longo destas décadas. Digamos, a presentación de hoxe parte desa preocupación e recolle tamén as principais conclusións dun traballo de investigación que ao longo destes anos atrás tamén fixen coa profesora Isabel Diz sobre a evolución e a madurez das políticas públicas de igualdade en Galicia e tamén outra investigación en relación á crise, o período de crise, se iso xeraba unha irreversibilidade ou non das políticas públicas de igualdade. A idea central que sosteño é bastante clara. Galicia, o noso país, construiu unha arquitectura institucional importante en materia de igualdade, pero esta institucionalización foi desigual, foi moi frágil por momentos, profundamente condicionada por os ciclos políticos, profundamente condicionada, como podedes imaginar, por a cor política dos gobernos que acompañaron estas décadas. Profundamente, digamos, tamén inestable ou frágil, tendo en conta a deriva, a aparición e desaparición de algúns organismos específicos de igualdade, e profundamente desigual e frágil por a falta de impulso ou polo impulso orzamentario que se concedeu ao longo destas décadas ás políticas públicas de igualdade. Noutras palabras, un pouco a idea central que despois vai acompañar a xustificación desta mirada, desta fotografía, a igualdade no noso país avanzou. Institucionalmente, sí, avanzou, pero non chegou necesariamente a grandes transformacións, a consolidarse como unha prioridade estrutural do Estado autonómico galego. Houbo elementos transformadores moi importantes, pero globalmente, se nos facemos esta pregunta, eu tería que contestar ao fío do que fomos estudando, non é unha prioridade, por suposto, estrutural do Estado autonómico galego. E isto é importante porque moitas veces temos a tendencia a interpretar a evolución das políticas públicas ou das políticas públicas de igualdade dende unha historia lineal e ás veces, si somos un pouco insenuas, de modo que esa evolución sempre é de progreso continuo. Pero o que observamos a analizar esa evolución, esa fotografía, estas décadas, estas 3 décadas, é algo bastante máis complexo, con luces e sombras, con avances e con retrocesos, con momentos de burocratización, con momentos de expansión feminista, de gran impulso, con momentos onde as políticas públicas de igualdade quedaron subordinadas claramente ás prioridades económicas ou administrativas. Ben, para explicar esta evolución, tendo en conta, como vos decía, un pouco os traballos anteriores,
establecimos como 4 etapas dende o nacemento do que son as políticas públicas de igualdade ata a actualidade, vale? Entón, tal vez, como vos decía antes, deberíame centrar máis na primeira década, voume parar un poquinho máis, pero non deixo tamén de compartir con vos a fotografía completa. A primeira etapa é comenzos dos anos 90 ata o ano 2005, vale? É unha etapa que chamamos de construción, de inicio da construción do feminismo institucional ou do feminismo dentro das institucións ou das políticas de igualdade dentro das institucións, onde a igualdade e esta política se construe en ámbitos bastante periféricos. Tralo cambio de goberno, tralo a aparición, digamos, do goberno bipartito, o goberno do BNG co Partido Socialista, falamos dun impulso, dunha gran densidade política, dun gran impulso de carácter feminista e donde as políticas de igualdade adquiren unha centralidade. Estamos nos referindo a un corto período de tempo que vai entre 2005 e 2009. A partir de 2009 establecemos outra etapa, que é a etapa que vai dende o que propiamente entendemos como a etapa da gran crise económica, da austeridade, dos recortes e claramente co Partido Popular de novo no goberno da Xunta de Galicia unha gran reorientación conservadora e unhos grandes retrocesos en materia de políticas públicas de igualdade. E a partir de 2015 distinguimos unha etapa que quedaría aberta ata hoxe, vale? Que sería unha etapa onde, analizando un pouco os instrumentos e a normativa existente ata hoxe, pois podemos definila como unha etapa de recuperación normativa, pero tamén unha etapa do que podemos chamar burocratización ou un exceso de tecnificación da gobernanza da igualdade, sen grandes retos transformadores e, por suposto, un pouco fío do que se comentou tamén na mesa anterior, sin alianzas, sin mirar, sin colaboración co movimento feminista galego. Vale, entón, bueno, un pouco que quero facer é describirvos estas etapas que coñezcamos un pouco dende o punto de vista das políticas públicas, toda o aparataxe, esa arquitectura que se foi construindo e logo facer unha especie de balance final, vale? Da primeira etapa, que, como vos decía, empeza nos anos 90 ata o 2005, hai que lembrar que no noso país antes dos anos 90 prácticamente non existían políticas públicas específicas de igualdade en Galicia. A igualdade non formaba parte digamos, da acción ordinaria da administración autonómica. O feminismo galego atopábase tamén nun proceso de consolidación organizativa e neste contexto é cando se crea no ano 1991 o SEGAI, non? Que xa o comentou tamén Natalia, o Servicio Galego de Igualdade, e constitúe pois, un fito fundamental dentro desta arquitectura institucional porque é a primeira vez que no noso país se conta con un organismo específico encargado de impulsar, de introducir a igualdade da acción pública. Este feito, ademais, se ten que enmarcar nun contexto tamén de impulso, de avance do feminismo institucional no conxunto do Estado e tamén en Europa. Hai que lembrar que nos anos 90 se produce unha forte influencia tamén das políticas europeas, das conferencias internacionais de Nacións Unidas, das directrices comunitarias e tamén da evolución das políticas no contexto do Estado español. Polo tanto, en ese sentido, Galicia, bueno, pois o noso país segue en termos de arquitectura institucional da igualdade unha evolución relativamente paralela ao que ocorre noutras tamén comunidades autónomas, territorios, aínda con un certo retraso respecto a outros casos. O Instituto Andaluz da Muller se creara en 1988, o Instituto Catalá de las Donas se consolidou durante os anos 90 e Emakunde, o Organismo Vasco de Igualdade, tamén en 1988. En termos críticos, este SEGAI, este Servicio Galego de Igualdade, que se creou nos anos 90, se crea como unha estructura autónoma, pero importante tamén dende a literatura feminista especializada é ver de quen
pende de onde o temos ubicado para saber realmente se ten poder, se ten peso político e se ten un suficiente impulso. É moi significativo ver que durante esta etapa o SEGAI depende de áreas administrativas con escaso peso político, fundamentalmente vinculadas a unha área grande tamén de servicios sociais ou traballo e onde moita da súa iniciativa está vinculada ás políticas de carácter asistencial. Como digo, de onde colgue este SEGAI, este novo organismo, non é un detalle menor. A literatura feminista leva tempo sinalando que a localización dos organismos de igualdade dentro do goberno condiciona, como vos decía, enormemente a súa capacidade de influencia. Autoras como María Bustelo demostraron que os organismos de igualdade con autonomía, orzamento propio e proximidade aos centros de decisión teñen máis capacidade para transformar, para facer políticas transformadoras e transversais. No caso galego, durante esta primeira etapa, a igualdade ocupa unha posición, como vos decía ao principio, máis ben periférica. Con todo, entre os anos 90 e o 2005 tamén hai outro fito, hai outro momento que é importante destacar, aparte de que se aproban os primeiros plans de igualdade, o primeiro, o segundo, o terceiro e o cuarto, que non me vou parar aquí agora a falarvos do contido, pero, bueno, basicamente son de temas vinculados á formación de emprego, á formación das mulleres, á participación pública, etcétera, etcétera. O que é importante tamén destacar, e aquí logo está o contido, pero a normativa da Lei de Igualdade que aparece en 2004 é outro dos fitos desta etapa. É unha lei que ten unha relevancia importante nun sentido. É a primeira normativa na que se introduce formalmente o mainstreaming de xénero, o que se chaman as políticas transversais. Ata o momento prácticamente o que se facían eran políticas de igualdade de oportunidades, que son, digamos, as políticas con anterioridade a esa evolución das políticas públicas de igualdade para obter un carácter máis efectivo e transformador, que son as políticas de mainstreaming. Que significa un mainstreaming? Bueno, todos e todas as que estades aquí sabedes que significa, pensar que as políticas de igualdade teñen que implementarse de maneira específica dende unha área sectorial, senón que as políticas de igualdade teñen que incorporarse á elaboración, á execución e á avaliación de todas as políticas públicas. E iso, como vos decía, a Lei 7 de 2004 de Igualdade introduce o mainstreaming de xénero. É dicir, a igualdade xa non debe depender únicamente dun organismo, como o SEGAI, senón que ten que haber unha estrategia dual. O SEGAI implementa políticas específicas de igualdade, pero o mainstreaming ten que copar, digamos, o conxunto de todas as políticas. Bueno, neste sentido, para tamén colocar elementos positivos, o noso país, en esa altura, se sitúa relativamente cedo dentro do contexto español. De feito, a Lei 7 de 2004 é anterior á Lei Orgánica de 2007 estatal. Pero aquí, aparece unha tensión fundamental que acompañará a toda a evolución posterior. Unha cousa é aprobar, como sabedes, unha lei, ou unha cousa é aprobar, como sabedes, os plans de igualdade, e outra moi distinta é transformar realmente as estructuras que producen desigualdades. Unha cousa é aprobar unha lei e outra cousa é facer políticas feministas. Porque o mainstreaming tamén pode convertirse nunha auténtica estrategia transformadora ou pode quedar reducido a un instrumento de mera técnica administrativa. A literatura especializada dos últimos anos incide bastante aí e logo na última parte da miña intervención vou a insistir neso. O mainstreaming pode ser transformador ou pode ser unha técnica que se nos quede máis nos aspectos administrativo-burocráticos e non transforme situacións estruturais de desigualdade importante. E é precisamente esta tensión entre institucionalización e transformación a que atravesa toda a historia recente das políticas de igualdade en Galicia. Polo tanto, acabaría un pouco con esta primeira etapa dicindo que é unha etapa, como vos decía antes, de construción institucional, con dous fitos importantes.
con a aparición, digamos, dos primeiros coñecementos, pero con nula ou moi escasa capacidade transformadora. Chega unha segunda etapa, non? Que corta, pero rica en resultados, que ten que ver co cambio político, cando aparece o goberno bipartito e, como vos decía antes, se produce unha maior densidade política, un maior compromiso ou un verdadeiro compromiso feminista transformador das políticas de igualdade. Se produce un cambio tamén moi importante na centralidade institucional da igualdade, porque é a primeira vez que a igualdade se sitúa no núcleo da decisión política do goberno. É un momento onde, a partir da creación da Secretaría Xeral de Igualdade, que depende de Presidencia, se considera e se impulsa que as políticas de igualdade sexan políticas de goberno, políticas do plan de goberno. Hai un número moi importante de instrumentos e de aprobación normativa nesa etapa que nos permite dar un xiro desde ese inicio, digamos, máis formal, máis lento, sin impulso feminista, a esta etapa, onde se aproba a Lei do Traballo en Igualdade, a Lei contra a Violencia de Xénero, o Plan de Corresponsabilidade, o Plan para a Saúde Integral das Mulleres, o Programa Muller e Ciencia, Unidade Muller e Ciencia, e todos estes instrumentos e estas leyes son moi importantes porque mostran xa unha concepción moito máis amplia e ambiciosa da igualdade. Mostran que cando queremos levar a cabo a estrategia do mainstreaming temos que falar da saúde das mulleres, temos que falar de corresponsabilidade, temos que falar de traballo, de dereitos reproductivos e sexuais. Temos que transversalizar, temos que falar de muller e ciencia, temos que falar de innovación, de tecnoloxía. E isto acontece de maneira moi específica durante esta segunda etapa, non? A presenza, como vos decía tamén, da transversalidade claramente como estrategia de goberno. E tamén aparece unha vontade moito máis rotunda de levar a cabo políticas integrais contra as violencias machistas. Logo, se teño tempo, quixera decir que precisamente as políticas públicas de violencia de xénero, tal vez, e así non lo di a literatura, obedecen a un certo consenso máis alá da cor política de partidos ou gobernos conservadores e progresistas, donde, así como as políticas de igualdade ou feministas caen en orzamentos e caen en interés para os gobernos conservadores, as políticas de loita contra a violencia de xénero manteñen, en termos formais e orzamentarios, unha lógica, digamos, non igual, pero moito máis comprometida que as políticas de igualdade. Hai que lembrar, cando vemos todo este cambio importante, este impulso e esta centralidade institucional da igualdade, o contexto tamén español. Entre 2004 e 2011 se impulsa en España reformas feministas moi importantes. A Lei Integral contra a Violencia de Xénero, como vos decía antes, a Lei Igualdade de 2007, a Lei do Matrimonio Igualitario, a ampliación dos dereitos sexuais e reproductivos, ou outras tamén políticas vinculadas á dependencia. Existe, polo tanto, un contexto, unha atmosfera política relativamente favorable tamén en ese marco a expansión das políticas feministas. E Galicia, o noso país, participa desa dinámica. De feito, se comparamos esta etapa co conxunto do Estado español, observamos que nesa etapa, entre 2005 e 2009, nos aproximamos máis aos modelos de maior impulso institucional e feminista do conxunto do Estado. Nesa altura, Cataluña desenvolve tamén unhas políticas moi ambiciosas de igualdade, quizáis teñen moita máis conexión coa participación cidadá e cos feminismos contemporáneos, e tamén o caso vasco, o caso de Emakunde, pola súa banda, tamén sería outro dos exemplos que destaca pola súa fortaleza e pola consolidación do modelo de mainstreaming moito máis estable e transversal do que despois quedará no noso país. Ben, diversas investigacións sinalan que o País Vasco, que Euskadi, foi probablemente o territorio do Estado español onde máis se avanzou na institucionalización efectiva do mainstreaming.
En Galicia o avance é importante, pero, como sabedes, sempre estivo moi ligado, moi dependente da vontade política do goberno ou da cor política do goberno. E aquí aparece unha cuestión central, outra vez, na literatura especializada sobre feminismo institucional. A dependencia da vontade política. Cambia un goberno, hai grandes retrocesos, cambia un goberno, se pode desinstitucionalizar moitas das ferramentas ou elementos de arquitectura na igualdade. E iso é exactamente o que ocurre posteriormente, con todo o importante que se fai nesta etapa, que ten que ver, efectivamente, coa vontade política, coa cor política e o impulso feminista, pero tamén estes avances que foron moi importantes, volvo a insistir, tamén foron frágiles. Por que digo que son frágiles? Porque se pasamos á seguinte etapa, si pasamos á terceira etapa, a etapa da crise económica, como vos decía antes, a etapa dos recortes, a etapa austericida, a etapa da reorientación conservadora. Se perde o goberno bipartito ás eleccións e sube ao poder novamente o Partido Popular e se produce un cambio radical, un cambio profundo. A igualdade mantense formalmente no discurso institucional, pero perde centralidade e sofre unha forte recorte de recursos, non? A literatura feminista, como vos decía, sigue advertindo que os contextos de crise económica afectan de maneira moi especial sempre as políticas feministas, as políticas de igualdade. Autoras como Silvia Gualbi ou a propia Emmanuela Lombardo ou Nancy Fraser sinalan que os períodos de austeridade adoitan reforzar modelos máis neoliberales e conservadores de igualdade. Bueno, que significa isto? Pois exactamente, en Galicia, a decisión máis... Hai dous pitos importantes, pero a decisión máis simbólica, como sabedes, cal foi no ano 2010? Pois chimpar o Servicio Galego de Igualdade, cargarse un organismo autónomo que levaba 19 anos funcionando, impulsando mellor ou peor políticas públicas de igualdade. E o fai nun momento onde a crise era global, a crise era do Estado, e o fai nun momento onde o Instituto Andaluz das Mulleres, ou Emakunde, ou o Instituto das Donas de Cataluña se mantén. Entón, aquí hai vontade política, hai retroceso e un fito simbólico que nos marca, digamos, esos pasos atrás, esa reversibilidade dos avances dos que vos falaba antes. Polo tanto, simboliza a perda de centralidade institucional das políticas feministas. E hai outro fito que non quero deixar de nomear aquí, que é unha lei que foi a Lei de Apoio á Muller Embarazada no ano 2010, que simboliza tamén bastante ben ese desprazamento discursivo cara a unha concepción xa máis familiarista, asistencialista e da igualdade. É unha lei que apoia a figura do suxeito político da muller como muller nai, muller a protexer, muller a ter fillos e fillas para o país. Polo tanto, aquí vemos, insisto, que a igualdade non é irreversible e os pasos que se deron en favor dos dereitos afectivos sexuais, dos dereitos a autonomía sobre o propio corpo das mulleres, se encontra con fases políticas, con etapas políticas que traen consigo importantes retrocesos. Vou un poquinho rápido para que non... Canto me queda? 5 minutos. Así agora 5 minutinhos. Entón, si isto pasou durante a época, digamos, da gran crise, dos grandes retrocesos, a última etapa, que é a etapa que comprende entre 2015 hasta a actualidade, sería unha etapa que chamamos etapa de benvida, Carme. Un gusto terte aquí. Bueno, continúo, vou intentar, xa prometo, rematar en 3 ou 4 minutos. A cuarta etapa sería unha etapa
post-crise, unha etapa de certa recuperación normativa, pero que nos chamamos tamén de tecnificación e de límites transformadores. Abrangue aproximadamente dende 2015 e é unha etapa, digamos, ambivalente, non no sentido de que empeza a haber novamente pois a aprobación de instrumentos, a Lei de Igualdade do ano 2023, se aproban novos plans estratégicos, o sétimo plan de igualdade, o octavo plan que está en vigor hasta 2027, se aproba o primeiro plan de igualdade da Xunta para o persoal do empregado público no ano 2023 e, ademais, nesa nova narrativa, no novo discurso da normativa que nace, pois hai unha linguaxe máis nova, máis contemporánea. Estiven revisando e repasando bastante a nova Lei de Igualdade. Se fala de interseccionalidade, de fenda digital, de violencias tecnolóxicas, mulleres rurais e do mar, corresponsabilidade ou igualdade efectiva. Isto podería interpretarse como unha actualización importante das políticas galegas, pero ao mesmo tempo observamos outro fenómeno, unha crecente tecnificación, burocratización da igualdade e unha falta de compromiso orzamentario, de vontade transformadora das políticas efectivas que se levan a cabo. Hai unha lei actualizada con unha linguaxe máis, como vos decía, máis contemporánea, hai informes, hai observatorios, certificacións, instrumentos de avaliación, campañas, indicadores, mecanismos de seguimento, pero isto non significa, volvo a insistir, que haxa capacidade transformadora. A precarización laboral, a división sexual do traballo, a problemática das mulleres migrantes, as mulleres do servicio do traballo no fogar, o traballo doméstico, todos e cada un dos elementos que teñen que ver coas grandes desigualdades estructurales das mulleres galegas continúan e siguen sen estar, digamos, resoltas por estas normativas que non están dotadas de políticas efectivas de implementación deses cambios. Autoras como Miki Berlú ou Judith Squires levan tempo advertindo de que o mainstreaming, utilizar estas novas normativas, pode converterse en meros mecanismos de procedimento tecnocrático, unha técnica administrativa desvinculada do conflicto político feminista, desvinculada dos conflictos que atravesan os corpos e as vidas das mulleres. Porque nestas normativas e nestes instrumentos, como vos decía, nin se aborda a división sexual do traballo, nin a reorganización radical dos coidados, as desigualdades económicas tampouco, nin as relacións de poder de xénero. Creo, sinceramente, que parte das políticas galegas actuais encaixan bastante ben nesta descripción que vos decía de mainstreaming ou de nova gobernanza máis tecnocrática e administrativa e menos transformadora. A lei actualiza a linguaxe, incorpora novos conceptos, pero escasamente reformista, tal vez. Cambiamos as linguaxes e avanzamos en determinados campos moi pequeniños. Solo dous gráficos nos que podemos ver, como eu fixe en Carme, unha foto un pouco máis amplia da década que nos ocupa. Quería que virades, son unhos gráficos donde aquí o que, como vos podedes imaginar, en termos de evolución orzamentaria é moi complexo e metodolóxica moi complexo avaliar todo o conxunto do gasto tendo en conta que dende os anos 90 ata hoxe, dende as partidas ás áreas é moi difícil. O que se fai é unha estimación reducindo solo a dous programas que é o 313B e o 313D, un é políticas de igualdade e outro políticas de prevención ou de erradicación da violencia de xénero, e observamos algo que vemos dicindo ao longo desta presentación, que o empuxe en termos de vontade política e recursos orzamentarios da primeira etapa son recursos moi baixos, que o gran impulso aconteceu entre 2005 e 2009. Vedes aí a liña azul e a liña dos programas de igualdade e a liña laranxa das políticas de violencia de xénero, que
Curiosamente, como vos decía, tamén despois da finalización da segunda etapa, se mantén relativamente estable ese investimento orzamentario. Si pasamos ao segundo, digamos, gráfico de evolución orzamentaria, o gran impulso, centralidade política da igualdade en Galicia pasou por unha etapa moi clara, despois na terceira etapa dunha época da reducción dun 80% dos recursos, de grandes retrocesos e volta, digamos, e volta atrás. E nesta etapa, ata a actualidade, cos datos que temos, como vos decía, podemos falar dunha recuperación normativa, de un maior impulso que a etapa anterior, pero todavía moi lonxe desa vontade, como vos decía antes, transformadora. Ben, vou rematando. Creo que esta fotografía o que nos ten que poñer un pouco sobre a mesa é o debate da diferencia entre o que acabamos de escoitar tamén en intervencións anteriores, o que demanda o movemento feminista e como a evolución xustificada tamén neste caso por a maioría dos gobernos do Partido Popular da Xunta de Galicia, pois están moi afastadas das demandas ou dos logros puntuais que no ámbito, por exemplo, local se puderon obter. Se avanza en arquitectura institucional, pero falta moito camiño por percorrer. E por iso, o gran risco das políticas de igualdade contemporáneas é que a igualdade quede, tal vez, reducida á xestión institucional, que poda quedar reducida a indicadores, por moi importantes que sexan, ou a informes ou a protocolos, ou que quede reducida a unha certa modernización administrativa, perdendo, como vos decía, esa dimensión máis emancipadora. E tal vez, por iso, segue sendo tan importante volver á frase de Begoña Camaño, coa que comecei, porque o feminismo, vou na poñer aquí, o feminismo nunca, e aquí na última, o feminismo nunca foi só unha política pública, foi tamén unha forma de imaginar outros mundos posibles, de abrir camiños, outros mundos posibles. Moitísimas grazas e seguimos navegando. Bueno, imos dar agora paso á última intervención da xornada de hoxe, a cargo de Esther Mariño Costales, que é diplomada en Traballo Social e conta cunha ampla trayectoria profesional de máis de 20 anos no ámbito da igualdade de xénero, especialmente vinculada ao mundo laboral, á acción sindical e á negociación colectiva. O seu perfil combina o traballo técnico, a intervención sindical directa e unha forte implicación no movemento feminista en espazos sociais de defensa dos dereitos das mulleres. Desde o ano 2006, desenvolve o seu labor como técnica de igualdade na Confederación Intersindical Galega, no CIGA, integrándose no Gabinete Técnico Nacional do Sindicato e traballando tamén na comarca de Vigo. Neste contexto, ocupa responsabilidades na Secretaría das Mulleres na área de acción sindical, onde participa na elaboración, seguimento e negociación de medidas de igualdade no ámbito laboral. A súa actividade está especialmente centrada na loita contra a fenda salarial, a precariedade laboral femenina, a segregación ocupacional e a defensa de condicións de traballo dignas para as mulleres. No plano formativo, conta cunha sólida especialización académica no ámbito das políticas de igualdade. Por exemplo, realizou o mestrado en Políticas en Educación e Igualdade pola Universidade de Vigo, así como varias especializacións universitarias na UNED, entre elas a avaliación de impacto de xénero, a igualdade entre mulleres e homes e o mestrado en Igualdade de xénero. Esta formación complementase coa súa experiencia práctica, o que lle permite unha visión aplicada e crítica de políticas de igualdade tanto no ámbito institucional como no ámbito sindical. Ao longo da súa trayectoria profesional ten combinado o traballo técnico coa formación, a divulgación e a intervención directa en procesos de negociación colectiva. Participa activamente como formadora
relatora e experta en múltiples cursos, xornadas, mestrados universitarios e mesas redondas, abordando temas como os plans de igualdades nas empresas, a prevención de acoso laboral e sexual, a igualdade retributiva, a corresponsabilidade e os dereitos laborais das mulleres. Ademais da súa actividade sindical e formativa, forma parte de distintos espazos institucionais e consultivos, entre eles o do Concello de Vigo, o Consello Galego de Relacións Laborais, e a Xunta de Galicia, non? Onde contribúe o deseño, seguimento e avaliación de políticas públicas de igualdade. A súa trayectoria sitúa como unha das voces moi destacadas no sindicalismo galego con perspectiva feminista, sen dúbida, cun enfoque centrado na xustiza social e na transformación das condicións de vida de todas nós. Con todas nós, Esther Mariño. Bueno, boa tarde. Eu, antes de comezar, preciso engadir algo máis, ao mellor en un alarde de egocentrismo, a esta presentación que se acaba de facer sobre min, porque condiciona directamente o que despois vou falar, non? Cando me convidaron, bueno, antes de nada, por suposto, agradecer que se organicen estas. Estou un pouco nerviosa porque quero contar moitas cousas e tamén tempo que non dame impresión de que non vou chegar a contar nin a dicir todo do que gostaría de falarvos, non? Cando me convidaron a participar nesta mesa, o primeiro que dixen foi, pero como me convidan a mí do 95 ou 2005, se eu no feminismo entrei no 97. Logo dime conta no panel que efectivamente o mellor o obxectivo ou o deseño das xornadas non era que foran as mulleres que facían parte activa deses días, sino un análise pois, desde a academia ou incluso desde o coñecemento ou incluso desde a perspectiva feminista máis teórica do que aconteceu neses anos, claro, pero eu xa parto de que non podo facer isto. Entón, antes de nada pido perdón porque vou romper de cheo con este to máis académico e formal que se está facendo. Resúltame casi imposible poder facer un análise desde fora dunha etapa que vivín activamente e intensamente, non? Que cuadrou xustamente cunha época da miña mocidade que creo que foi a que me conformou como persoa. Entón, bueno, previamente quería dicir isto, eu entrei a formar parte activa do movemento feminista no ano 1997 en Vigo, en concreto en Mulleres Nacionalistas Galegas. No ano 90, a finais do ano 98, no curso académico 98-99, eu veñome para Santiago, sigo facendo parte activa de Mulleres Nacionalistas Galegas e, bueno, participo en outras moitas organizacións e é desde esta óptica desde a que me sinto cómoda falando e desde da que vos vou a intentar falar do que era o movemento feminista nesta época. A época que nos corresponde agora mesmo, da que nos corresponde agora mesmo falar é a época do ano 2005 ao ano 2004, vale? Eu vou dividir esta época en dous períodos marcados e totalmente diferenciados, vale? Que son o do ano 95 ao ano 2000 e do ano 2000 ao ano 2005, porque a creación da Marcha Mundial das Mulleres transformou totalmente o panorama do movemento organizado, do movemento feminista organizado en Galiza a moitos niveis, Entón, se mo permitides, vou facer esas dúas diferencias, vale? Primeiro temos o ano 95, que ven herdado, supoño, do que xa falaron todas as miñas predecesoras nas charlas anteriores, non? Que era unha continuidade de organizacións de mulleres, tanto a nivel local como, bueno, a nivel galego, a nivel nacional, que articulaban dinámicas de organización propia e traballo propia, que de unha maneira ou outra, e especialmente en sitios como a cidade de Vigo, pois viñan intentando xerar dinámicas tamén coordenadas de acción dentro da acción na rúa ou de sair xuntas aos 8 de marzo, vamos, era máis ou menos o que se estaba intentando. E logo temos no 2000 que se crea a Marcha Mundial das Mulleres e, bueno, iso, xa digo, isto transforma a moitos niveles, pero tamén incluso a nivel de discurso político e a nivel de relacións
incluso entre mulleres de organizacións que viñan de rupturas históricas que nos estaban falando e si que vivimos, incluso as que nos fomos incorporando despois, ese achegamento e ese saber traballar xuntas que trouxo moitas cousas. Vale. Vou estruturar a miña análise tamén en varios puntos. De comezo, escollín este título que se chama Feminismo en Acción, ser feminista desde Galiza, e quero empezar desde aquí porque creo que desde aquí comeza todo. Supoño que é algo que xa se falou nas charlas anteriores, pero que non quero deixar de dicir. Nesa foto escollín dous momentos tamén que marcan o comezo e o final do período do que estamos falando, que é a foto de Beijing e o encontro da Marcha Mundial das Mulleres en Vigo. En ambos espazos son espazos internacionais que foron moi importantes e en ambos espazos hai persoas que fan parte deses espazos representando a Galiza. É verdade que, e eu creo que todas as que estades aquí en algún momento tedes escoitado a importancia tamén a nivel de marcha mundial de que gañamos o noso espazo como nación galega a facer parte da marcha mundial das mulleres a nivel mundial, pero tamén é verdade que sabimos de cousas como esta, que a Beijing acude tamén un grupo de mulleres galegas representando a Galicia, en outros termos e con outra entidade, pero sí a nivel político, e logo hubo un grupo tamén de mulleres representando as asociacións que acudiron a Beijing. No ano 95 que de repente o feminismo empece a entenderse desde a construción nacional, é dicir, que as mulleres se pensen que a loita de liberación das mulleres vai ligada tamén á loita de liberación nacional ou á defensa da lingua, sino que isto xa ven de atrás. O nacemento do feminismo ven de aí e iso condiciona absolutamente toda a historia do movemento feminista en Galiza, incluso da actualidade. E pode haber, e de feito xa se falou antes das mulleres progresistas, que sí que tiñan sinerxias a nivel estatal e participaban en coordinadoras a nivel estatal, pero é algo marxinal. E de feito, é algo que me gustaría facer, pero non vamos a poder facer se analizamos a escrita, os panfletos ou o discurso que se podía pôr na rúa nos diferentes anos, non só desta etapa, sino de absolutamente todas, vemos que esta cuestión é totalmente indiscutible. Entón, como forma de presentación tamén quería empezar por esta parte. En segundo lugar, quería falar tamén desta dicotomía que xa saiu varias veces na mesa, de feminismo institucional e movemento feminista autónomo. Neste caso, sí que quero pôr en riba da mesa a visión desde o propio movemento feminista. Sí que é verdade que en resposta ao movemento feminista estivemos vendo, e xa está superanalizado, non vou a rescindir disto, conseguíronse que desde os poderes públicos, desde as diferentes entidades, se foran creando recursos, organismos e leis incluso moi marcadas e, sobre todo, moi marcadas, e aquí tamén o estábamos vendo e o están vendo as estadísticas, pola propia participación de mulleres do movemento feminista dentro do que son as políticas municipais ou as políticas a nivel galego. E, ao mesmo tempo, vou contar esta análise con unha anécdota persoal. Eu, ao pouco tempo de comezar a facer parte de Mulleres Nacionalistas Galegas, fun ao Consello Municipal das Mulleres de Vigo. Era moi nova, tiña 17 anos. En ese momento gobernaba o PP en Vigo, era Manolo Pérez o alcalde, e a concellera de Igualdade era Maite Fernández. E eu participei naquela mesa na que había, de repente, estaba mulleres de todas as cores políticas, incluso de moitísimas organizacións, e comeza falando Maite Fernández e eu saín asustada. De verdade, asustada e preocupada, porque dicía, como pode ser que esta muller fale como eu? Que este dicindo as mesmas palabras que eu estou poñendo nos meus panfletos, Para min, de verdade, que aquel día dixen, aquí algo estamos facendo, algo, non sei onde estou, que está pasando,
E co tempo fume dando conta de que aquela sensación pois era unha alerta ao mellor a que teríamos que terlle dado máis importancia, porque co tempo estivemos vendo como se apropiaron moitas veces das nosas reivindicacións e da nosa linguaxe e quedaron moitas veces simplemente en obxectivos e outras veces en recursos vacíos ou en medidas que nunca se chegaron a implantar. E esa posición que tiñamos nestes anos, que logo analizaremos un pouco así máis devagar, de que nos posicionábamos como seres de dereito, non? Muller, decide, os lemas serán moitísimo máis directos. Queremos isto, dádenos, digamos que non, eu creo que a evolución dos lemas do propio movemento feminista eu sinto que tamén estivo condicionado pola aceptación social do propio movemento, non ter que mostrar esa rebeldía tan grande, pero tamén por esta parte de institucionalización, non? A institucionalización tamén nos truxo cousas moi boas e logo creo que vou a analizar un pouco polo miúdo que son os recursos, non? Outra cousa moi importante do movemento feminista destes anos e tamén de todos os movementos sociais era a falta de recursos. Éramos nós as que tiñamos que poñer a pasta para sacar as pegatinas que logo nos comprábamos, éramos nós que facíamos as pegatinas, o sea, todo. Puñamos o noso tempo, as nosas casas, absolutamente todo. Eso crea tamén uns vínculos e unhas irmandades e unhas amizades que logo son moi difíciles de romper, non? E tamén é certo que o facíamos con moitísima alegría, e eu creo que iso é clave tamén dentro dun movemento, non? Que sí que é algo que topo que é moi diferente ao movemento feminista de hoxe en día, que eu lembro que para min ir a unha reunión, ir a unha manifestación ou facer calquer cousa era unha alegría, porque eu quería estar coas miñas compañeiras, porque divertíamonos e porque nos criamos a película de verdade e creíamos que era super necesario todo o traballo que estamos facendo. E hoxe en día, moitas veces, teño que ir a unha manifestación, teño que ir a... Ese tipo de cousas cambiou. Pero cambiou tamén a nivel de recursos, o sea, que apareceu de repente ordenadores, non tiñamos todas, pero había xente que tiña un ordenador que podía empezar a maquetar cousas, que deixamos de facer panfletos escribindo, recortando, pegando e fotocopiando, que estas cousas pasaban. Entonces, bueno, isto cambia moito porque dache moito máis tempo. Claro, se hai alguén que te está facendo un panfleto que xa non tes que tú facer todo manual, pois gañas tempo. E, por outro lado, aparece Internet. Internet, a nivel de chegar a información, é importante, pero nestes anos eu lembro que Internet foi moi importante a nivel de comunicación interna, porque aparecen os correos electrónicos e entón xa non hai que mandar cartas para convocarnos a reunións ou chamarnos por teléfono, senón que podese mandar correos electrónicos, hai información que aparecen aí, comezamos a facer textos que escribimos nos correos, que nos mandamos, que seguimos escribindo de unhas a outras, e isto pasa sobre todo nos anos 98, 97, e claro, eu creo que iso tamén, non só no movemento feminista, pero no movemento feminista, por suposto, tamén supón un cambio importante á hora de poder facer cousas e acceder a máis cousas, non? Hai outra cousa tamén importante, aínda que non se note moito, que é tamén que cada vez hai máis xente con cámaras de fotografía, entonces vamos tendo tamén máis documentos gráficos das accións e das cousas que vamos facendo, non? Que iso tamén é importante. Vale, eu esta primeira etapa decidí nomeala como organizar, denunciar, desobedecer accións e loitas do feminismo galego. Bueno, organizar pola importancia que tiñan todos estes grupos de mulleres que existían no país, a coordinación que existía entre eles e logo as revistas, incluso a nivel dos sindicatos ou as redes que se estaban creando, os recursos dos sindicatos tamén, que isto é un tema importante, isto vou deixalo para despois, porque quero ordenalo de outra maneira. Vale, como non me vai dar tempo a pararme despois en absolutamente toda a escrita que saía estes anos, algo que quero darlle moito valor sobre estes anos e que creo que está pouco valorado, pouco lido,
e pouco tido en conta é a produción teórica e literaria destes anos do movemento feminista, non? Como antes ben dixo Beatriz Briones, si ela, que estaba na universidade, non tiña acceso a maior parte das autoras, imaginádemos o resto, non? E pese a todo, calquer organización feminista tiña a súa revista, en calquer manifestación ás que íbamos, foran manifestaciones feministas ou de outro corte, levábamos o noso panfleto que escribíamos, analizábamos, facíamos libros propondo que se lle cambiaran os nomes ás rúas das mulleres, indo a entrevistar a esas mulleres ou as súas familias, facendo ese labor de investigación, moitas mulleres de todos os ámbitos, algunhas que sí que tiñan estudos, outras que estábamos facendo, pero outras que eran limpadoras do fogar ou incluso que estaban desempregadas, que tiñan moi pouca formación, non? Creo que todo o que se escribiu eses anos e nos anos anteriores desde o movemento feminista é un tesouro. É un tesouro. É dicir, non só que o movemento feminista foi un movemento pensado de aquí e para aquí, senón que foi quen de facer unhas dinámicas de loita e de acción propias e construir un discurso propio, vale? Pouco condicionado, incluso por factores externos, pola falta de recursos aos que se podían acceder. Sobre os colectivos que existían nesa época, pois temos todos os colectivos que xa se nomearon antes, que non os vou a nomear, que simplemente sí que quería citalos na miña intervención porque seguían activos durante esta década da que estamos falando, non? O que sí que quero aproveitar, que vou ir facendo este repaso por estes colectivos, non? Para tamén analizar que xa daquela, e hoxe en día sigue pasando, eu creo que dentro do movemento feminista hai varios tipos de colectivos de acción ou de intervención ou de organización, non? Hai grupos de mulleres, hai colectivos asistencialistas e logo hai organizacións feministas. E logo hai organizacións de mulleres dentro das organizacións mixtas que tamén foron moi importantes, fan un labor moi importante ou facemos un labor moi importante. Históricamente o movemento feminista vense en Galiza vense organizando e é algo que como que o protocolo feminista di, e é verdade que ven incluso de antes do ano 95, non? Que se di que o movemento está feito ou compónse por grupos feministas e grupos de mulleres e as secretarías dos sindicatos, vale? O resto de organizacións políticas ou de outro tipo de cortes que teñan vocalías ou secretarías das mulleres, sí que fan parte de coordinadoras e de convocatorias, pero en outro nivel de organización, vale? Por que me paro en Alecrín? Porque Alecrín, bueno, como xa se dixo antes, era unha organización que se creou primeiro de cuotas, pero logo estaba moi vinculada a subvencións públicas, incluso pasouse un pouco ao plano asistencialista, sin quitar importancia ao espazo que foron quen de construir en Vigo, ao Centro de Recursos Feministas e, bueno, pois todo isto. A Biblioteca de Alecrín fechou no ano 2009 e os recursos que ali estaban agora están na Biblioteca Feminista que xestiona unha empresa privada pero que lle pertenece ao Concello de Vigo, aproveito para decir isto. Non pode ser, sí? Bueno, pois mira, vou pasar todos os colectivos para diante, aquí simplemente, perdón, e voume meter na marcha porque, bueno, aquí quería facer un pequeno percorrido polas diferentes reivindicacións ou temas principais que estaban na rúa, os dereitos sexuais e reproductivos, que non só se limitaron ás campañas do aborto, sino a reclamarnos a reclamar o prazer das mulleres, a reclamar a nosa sexualidade, o noso dereito a disfrute, bueno, as campañas contra a violencia machista que foron importantes porque no ano 97 e 98 foron o punto de unión nun movemento que estaba moi fragmentado
conseguiuse facer convocatorias conxuntas neses anos en torno á violencia machista, de decir, pues estamos nunha situación de alarma e de alerta e temos que empezar a remar todas xuntas. Tamén, sin este previo, logo nunca seríamos quen tampouco de articular a marcha mundial. Por outra parte, estaba o tema antimilitarismo, que é pola paz, e tamén estábamos nun momento no que existía o servizo militar e había mulleres insumisas, organizadas. Está aí Marta Azul, logo mellor que nos conte ela, que foi unha das mulleres que participou activamente dentro deste movimento, que xa digo, non era só en contra das guerras, sino denunciando as consecuencias reais que tiñan para as mulleres as guerras. Non eran as nosas guerras e éramos as que estábamos violadas, o noso corpo como territorio de conquista, máis empobrecidas, non me podo parar. Vale. Por outro lado, estaba a discriminación laboral, aquí tirei para casa e fixen como para ver os lemas dos que se falaban, dos diferentes cartazes da CIGA desde o ano 95 hasta o ano 2004. Esta época, quero rematala con esta convocatoria e con este lema, porque eu creo que a través deste lema podemos analizar moitas cousas sobre como se concebía o discurso feminista nas organizacións nesta altura. Muller, declárate en rebeldía. Puxen estas dúas capturas de pantalla, unha para que miredes as actividades que se organizaban nos 8 de marzo. O sea, están aí festa de mulleres, unha concentración primeiro, logo un acto de solidariedade coas mulleres insumisas que tiveran unha acción en Pontevedra e varias estaban encausadas, logo unha manifestación a cuarta feira, 8 de marzo, e logo unha manifestación nocturna. É dicir, como vos contaba antes, había moitas enerxías e moita vontade de traballar. Isto é material dun fanzín que sacaba Mulleres Nacionalistas Galegas no ano 1995, pero o lema unitario da manifestación esta que se fixo a cuarta feira, 8 de marzo, ás 8 da tarde, en Ferrol, o lema era igualdade onde estás, non? E acude, esa convocatoria está feita por HM, estes colectivos que tedes aquí no ano 2005. Non me podo parar xa co resto de convocatorias do ano, pero sí que quería falar sobre o lema Muller, declárate en rebeldía. Por un lado, aquí hai varias cuestións que creo que é importante que falemos, que se convoca o 8 de marzo como Día Internacional das Mulleres Traballadoras, vale? Digo, porque hai xente que ao mellor chegou despois que agora di, é o Día Internacional das Mulleres. Este foi un debate que se deu no feminismo e que foi un cambio nas convocatorias que se fixo posteriormente o ano 2000 e que agora mesmo tamén deuse outro debate e hai varios colectivos que optamos por revertir, pero, non temos tempo tampouco de explicalo. Vale. E aquí é un lema que interpela directamente a muller, non as mulleres, a muller, porque entendíamos que era un suxeito político como tal, non? Por outro lado, o que está interpelando a súa capacidade de organización e de situarse no mundo como un suxeito de dereitos e o que se lle ten que facer caso. Vale, tiña un texto escrito sobre este lema, pero non vos lo vou ler, porque senón non vamos a poder seguir pasando. Esta manifestación do ano 98, como vedes, hai moitísimas organizacións, é o que vos comentaba antes, co tema de violencia de xénero, non tanto no 98 como no ano 99 se consiguen movilizacións unitarias, como no ano 2000, porque a Marcha Mundial das Mulleres constitúese en abril do ano 2000. Aquí hai unha anécdota que teño que contar, sentindo moito, sobre a constitución da Marcha Mundial das Mulleres, non? Porque foi algo moi
moi difícil de imaginar antes, non? Nunha reunión de mulleres nacionalistas galegas na casa dunha delas, bueno, en concreto foi na casa de Mariana, a miña irmá, chegaron as de Ferrol dicindo que leran nun periódico que había unhas mulleres de Quebec que estaban montando unha marcha e que había que meterse aí, como non nos íbamos a meter e tal. E nos parecía unha flipada, pero non sabedes. E ao final, en plan, porque estaba Lupe, tú, e dixemos, vale, Lupe, sí, encárgate ti. Pero nunca pensamos que fora unha realidade. Nunca pensamos a dimensión que pudo chegar a ter e, sobre todo, porque para nós non foi só o motor, non só nos situou no mundo, non só accedimos a moitísimas máis reivindicacións, a moitísimo máis coñecemento sobre outros movementos feministas que nos enriqueceron, sino que a nivel galego foi un motor importantísimo a moitos niveis, que eu creo que tamén obrigou a moitos cambios e que explica moitas estadísticas que miramos anteriormente, tanto en participación como en inversión, non? A min encantaríame falarvos de toda a creación da Marcha Mundial das Mulleres, pero penso que houbo, bueno, iso, participamos como coordinadora nacional galega a nivel mundial en todos os encontros, as reivindicacións feministas, digamos que enriquecemos as nosas reivindicacións feministas con outro tipo de cousas como o ecoloxismo, ou iso, o internacionalismo, a paz, a solidariedade. Me teño que acabar, non? Vale. Teño aquí o material dos diferentes anos, pero, bueno, acabo co ano 2004, que foi un ano moi potente. Conseguimos... Foi un ano moi potente de moito traballo. Está aquí Iria, que fixo parte deste equipo, que por primeira vez no movemento feminista galego houve mulleres que liberadas, que traballaban, que retribuídamente estaban traballando para iso, as que nos sumamos outras que acabábamos de estudar e tiñamos tempo e vivíamos ali naquela casa das mulleres, falando con todo o mundo e organizando pois un encontro que situou o feminismo galego no mundo como referentes, con unha movilización que se fixo na cidade de Vigo, que creo que até o ano 2018, coas folgas feministas, pois non se repetiu, non? O traballo para ese encontro foi un traballo bestial. Eu creo que ese día estiven chorando todo o puñetero día, menos pola noite, porque había que organizar os concertos, pero, bueno, así foi digamos, a nivel emocional. Fomos moitas mulleres as que estivemos traballando niso e, bueno, foi, xa digo, aspiramos a moito e creo que dimos moito máis con ese encontro e coas actividades que tiveron lugar en Vigo. Quería simplemente, es que onde estiven aquí repasando o que foi o panfleto do ano 2004, non? E, por exemplo, no que vos estaba comentando de que a inclusión na Marcha Mundial das Mulleres e a participación iso en todos esos encontros internacionais e facer parte activa da Marcha Mundial cambia ou incorpora ou digamos que aumenta o que son as reivindicaciones do propio movimento feminista. Dentro dos obradoiros que había no ano 2004, había un obradoiro que era Mulleres, Espiritualidade, Corpo e Resistencia, por exemplo, que eu creo que foi a primeira vez que, como movimento feminista organizado, pois fixemos algo así, pese a que as mulleres cristiás sempre fixeron tamén parte activa das coordinadoras e moitas delas, tanto as que estaban en Dorna, no Cristo da Vitoria, como as que tiñan a súa organización. E, bueno, perdóademe, efectivamente tiña moitísimas máis cousas que contar que non me deu tempo e dame moitísima mágoa, perdonádeme polo atracón, por esta rapidez, pero, bueno, sin máis iso, dar as gracias. Só unha cuestión. Facendo isto, dime conta de que non temos acceso a toda a documentación e a todas as cousas. Entón, o que quero facer un chamamento de verdade para que se lle pase o Consello absolutamente toda a documentación que existe, porque vamos a perder unha memoria colectiva que, como dixen antes, é un tesouro impresionante. E creo que, independentemente das diferencias políticas, ideolóxicas ou egos
que puderan existir e que puderan fragmentar os diferentes movementos, colectivamente nos cómprenos facer este paso cara atrás e saber que temos que, entre todas, colaborar para que este tesouro non se perda e dar a coñecer realmente todo o traballo incente que moitas mulleres fixemos durante moitos anos e creo que a nivel teórico un análisis profundo sería tan revolucionario como todo o que se escribiu. E nada, moitísimas gracias. Magua sería unha mesa, un debate interesantísimo, riquísimo, non temos tempo. Temos que deixalo aquí e ir camiñando a paseniño cara a exposición. Moitas gracias, vémonos aí.